Bueno, buenos días a todos y a todas. Vamos a dar comienzo ao pleno ordinario de 26 de junio de 2026. Y empezamos pola aprobación da ata anterior. Alguna cuestión da acta? Vamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta. Unanimidade. Segundo punto, se ten amable a señora secretaria de leernos a proposta da aprobación de presupuesto, que é o punto siguiente, se non me equivoco. Proposta de alcaldía. Formado o Orzamento Xeral do Concello de Outeiro de Rei correspondente ao exercicio económico 2026, así como as súas bases de execución e o cadro de persoal comprensivo de todos os postos de traballo, de conformidade co disposto nos artigos 168 e 169 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004, e o artigo 18 de Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo primeiro do título 6 da Lei 39/1988. Visto o informe de orzamento 2026 de Interventora Municipal de 15 de xuño. Visto o informe de intervención de avaliación das regras fiscais de 15 de xuño. Visto o anterior, propongo ao Pleno da adopción do seguinte acordo, previo ditame da Comisión de Asuntos do Pleno. Primeiro, aprobar o límite de gasto non financeiro regulado no artigo 30 da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril, de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera para o exercicio 2026 do orzamento do Concello de Outeiro de Rei na cuantía de 8.660.136,54 euros. Segundo, aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Outeiro de Rei para o exercicio económico 2026 xunto coas súas bases de execución, que se resume por capítulos conforme a proposta. Total orzamento de gastos 8.794.228,51 euros. Total orzamento de ingresos 8.794.228,51 euros. Terceiro, aprobar inicialmente o cadro de persoal comprensivo de todos os postos de traballo reservados a funcionarios e persoal laboral. Cuarto, aprobar a masa salarial do persoal laboral, que ascende a 459.272,62 euros. Quinto, anular as modificacións de crédito efectuadas ao orzamento prorrogado por entendelas incluídas nos créditos iniciais do orzamento de 2026, excepto as incorporacións de remanentes de crédito e as xeracións de crédito correspondentes a gastos con financiación afectadas non incluídas no orzamento inicial para 2026. Sexto, expoñer ao público orzamento para 2026 as bases de execución e anexo de persoal aprobados por 15 días, mediante anuncios no Boletín Oficial da Provincia de Lugo e tabuleiro de anuncios do Concello, a efectos de presentación de reclamacións polos interesados. Sétimo, considerar elevados a definitivos estes acordos no caso de que non se presente ninguna reclamación. E oitavo, remitir copia á Administración do Estado. Vale, a parte de eso, les quero ler a memoria, que supoño que todos a conocen, creo que se lles pasou a todo o mundo co presupuesto, pero bueno, quero ler. Memoria orzamentaria, presente memoria ten por obxecto explicar o contido do orzamento xeral do Concello de Outeiro de Rei, así como as principais modificacións en relación ao orzamento do exercicio anterior, analizando as vertentes de gastos e ingresos. A previsión de estado de ingresos fíxase tendo en conta os datos obtidos do avance da liquidación do exercicio 2025. Consígnese novamente tanto pola vertente de ingresos como pola de gastos os créditos necesarios para a xestión do plan parcial de Apalloza. A execución real desta previsión dependerá da aprobación dentro do exercicio orzamentario do documento de reparcelación e da expedición das correspondentes liquidacións, o que dependerá das incidencias que xurden adentro da formulación deste documento e do trámite, sobre todo, da información pública
das distintas administracións. Asemade, consígnase as previsións das referencias a recibir das distintas administracións para os diferentes programas, tal como se recolle no anexo de transferencias correntes, con un montante de 1.030.485,55 euros. É un anexo de transferencias de capital con un importe de 821.083,76 euros, que supón un importe de 1.851.569,31 euros. Con respecto aos ingresos, se executará este orzamento mantendo os impostos e as tasas conxeladas para o ano 2026. Un ano máis mantemos conxeladas os impostos e as tasas. Ademais, aplicaránse, a pesar das dificultades, eso non está posto na memoria, pero a pesar das dificultades e do encarecimiento do costo da vida e do encarecimiento de todo tipo de actuacións, de obras, de servicios, de salarios, etc. Ademais, aplicaránse as rebaixas especiais acordadas polo Pleno para as novas empresas que se instalen neste Concello, as bonificacións acordadas no convenio FEGAN Xunta de Galicia, o que nos convirte nun Concello bombines ou Concello emprendedor. Estados de gasto se manteñen a potenciación e se manteñen a potencia nos servicios públicos. Augas, lixo, mantenimento de vías públicas, cunha forte inversión na súa mellora, alumeado público en expansión constante debido ao crecimiento que temos de población e de xente que se instala, que todos os anos se ven a vivir a este Concello e se construyen viviendas, etc. Servicios sociais, axuda no fogar, cunha previsión de incremento nas súas partidas orzamentarias. Escola infantil, que tamén suben constantemente debido á ampliación das aulas que se crearon nestes últimos anos e que cada día temos máis nenos. Programas de conciliación familiar, no cual hai tamén cada día máis nenos polo aumento da población e sobre todo da población xoven, que eu creo que é algo a ter en conta, é moi positivo, aunque eso a veces genera dificultades económicas para manter ese tipo de servicios, pero ao mesmo tempo é sumamente satisfactorio. Servicios culturales e deportivos, dotando ao mesmo tempo unha partida para rematar as obras do centro de día de Outeiro de Rei, en última fase, así como a equipamento de dito centro. Parte desa subvención, sobre todo a subvención máis importante aportada pola Xunta de 600.000 euros, xa non vai en este presupuesto, aunque en este que ano se está ejecutando, posto que, se non me equivoco, están ejercicios cerrados, non é así, non? Sí, sí. Se orzamentan partidas de personal, eso tamén é o que nos eleva a baixar un poquinho o presuposto, porque o ano pasado estaba metida esa partida. Se non estaríamos con un presuposto incluso bastante por enriba do ano pasado. Se orzamenta na partida de personal o incremento de 1,5 previsto no artículo 2.1 do Real Decreto 14/2025 de 2 de dezembro, polo que se aproban medidas urxentes en materia de retribucións no ámbito do sector público. Con respecto ás inversións, detállanse no anexo de inversións. Trátase dunha forte inversión con un importe total do capítulo 6 que ascende a 2.988.520,05 euros, casi 3 millóns de euros, e volvo a insistir, eso que temos ao margen, unha inversión que procede da Xunta de 600.000 euros, que se recollou no presuposto do ano pasado e se está ejecutando ahora mismo e se ejecutará ao largo deste ano, pero realmente xa non entra neste programa de inversións. O sea, o que dicía, 2.988.520,05, prácticamente 3 millóns de euros en inversión, o que supón unha porcentaxe do 33,98, caso 34% do orzamento, que a posibilidade incluso de ampliar este capítulo, xa que aínda non coñecemos todas as posibles subvencións de outras administracións que posiblemente nos poden chegar en calquer momento ou non chegar, porque non as outras administracións tampouco teñen ningún límite para podernos facer aportacións a calquer tipo de actividade ou obra que fagamos, non? En relación á débida pública, sitúase en torno ao 24% dos recursos ordinarios, sen ter en conta os ingresos da palloza, sendo no momento actual
unha cantidade asumible e necesaria tendo en conta a situación económica na que estamos inmersos e que as administracións públicas debemos apostar decididamente pola inversión para manter o crecemento imprescindible da economía e a consecuente creación de postos de traballo, así como a boa calidade dos servicios públicos. Conclusión, as previsións recollidas no orzamento de ingresos cínxense estritamente á liquidación do exercicio anterior. As previsións recollidas no orzamento de gastos baséanse na forte inversión e na eficacia de xestión co gallo de garantir a prestación dos servicios municipais con bon nivel de calidade, provocando con esta forte inversión unha reactivación económica en un momento de crisis. Digamos que esta é a memoria que presentamos e a que nos justifica a elaboración deste presupuesto e que realmente eu creo que nos podemos sentir, eu diría que de alguma maneira un certo nivel de satisfacción, non o idóneo, porque o idóneo sería ter máis recursos sin cobrarlles máis impostos aos nosos vecinos, porque os recursos é moi importante telos, pero tamén hai que ter... Eu sempre digo unha frase que a quero deixar clara: ter servicios aceptables para impostos soportables. E eu creo que estamos nesa línea, levámoslo facendo moitos anos, e eu creo que este presupuesto, unha vez máis, volve a ter unha forte inversión, unha partidas importantísimas en servicios que lle dá, valga a redundancia, servicios aos nosos veciños, a un concello en constante crecimiento, con moita xente nova, con moitos rapaces, tamén con unha cantidade importante de xente maior, e aí vemos esas grandes inversións que facemos, como é a inversión nun centro de día, que non sei exactamente, pois calquer día tendrei que fazer os números, máis ben cando se acabe esta obra, pero seguramente vai rondar o millón é bastante de inversión, que a primeira fase e a segunda fase, a compra de terrenos, as inversións que están agora contratadas por casi 700.000 euros, o que supón o amoblamiento, é que realmente é unha infraestructura importantísima de cara a xente maior, a xente de terceira edad. E despois de haber feito unha ampliación na escola infantil en estes últimos anos, onde se ampliaron 2 aulas, pois realmente eu creo que nos podemos sentir satisfeitos, pero non, como diría eu, satisfeitos en que vamos dando pasos importantes para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, pero non absolutamente satisfeitos, porque seguramente nos quedan moitas cousas por facer, moito traballo que tendremos que seguir facendo nos próximos anos, mellorando e ampliando os servicios, porque este crecimiento que temos constante desde fai moitos anos, pois ten unha ventaxa que é, sobre todo, moi satisfactoria. Eu creo que para todos, desde logo para os que nos toca gestionar a administración municipal, é moi satisfactoria, porque somos igual con a isla no desierto. Realmente en concellos pequenos, na provincia de Lugo, pois, que non son cabeceira de comarca, pois non creo que haxa nada que esteña ao noso nivel, e os de cabeceira de comarca dudo moito, e a capital da provincia tampouco está a ese nivel, polo menos hasta ahora. Seguramente daqui para diante terá un gran impulso e ao mellor cambia, pero non está nin de lexos neses aumentos de porcentaje de población que estamos nós nos últimos anos. Pero iso ten unha pequena dificultad, que é unha dificultad pola que temos que traballar e que temos que esforzarnos muchísimo, que é ir conseguindo dotar de servicios, de todo tipo de servicios, ese incremento de población. Cada vez que incrementamos a población necesitamos máis servicios. Eu dicía antes, hai algo que nos mide moi ben, porque prácticamente cada veciño, por desgracia, pola dispersión que temos, ten un foco, e todos os anos temos que colocar unha cantidad de focos de alumbrado público importante. Pero, además, vimos facendo ao longo do tempo, desde há moito tempo, e todos eses son
Hombre, non digo que non pode haber unha excepción, que se escapará algún, pero todos eses son xente nova que se ven, xente nova ou menos nova, pero xente que se ven a vivir ao TDR. Eso nos dá a muestra de que todos os anos, ano tras ano, incrementamos población, incrementamos crecimiento. Eso tamén nos leva a moitas outras cousas, como estender a red de auga, que aunque está en todos os núcleos, non está en todas as viviendas. A pesar deso, pois a veces hai viviendas que están máis ou menos aisladas e costa un esforzo grande levala. Pois esa red de carreteras que cada día se vai estendendo máis, a parte de manteras que hai. E bueno, eu escoito outras institucións nas cuales participo algunhas veces que non son capaces de manter a red de vías de carreteras e bueno, non só os coitos, senón que demostran que a precariedade de carreteras que temos aquí neste concello e en algunha administración e nosotros eu creo que vamos tendo unha red cada día máis grande, cada día máis amplia, cada día con máis longitud, pero máis ou menos con un mantenimiento, pois eu diría que bastante satisfactorio e bastante aceptable para poder desarrollar a vida normal dos nosos veciños, dos ganaderos, dos maderistas. Hai moita xente que se dedica a madeira, que deteriora muchísimo as carreteras, pero vamos, son capaces de mantelas. As propias granxas de vacuno que cada día circulan por elas máquinas máis pesadas de todo tipo, desde tractores hasta camións para transportar leite. Antes, eu recordo que fai 20 ou 30 anos iba a recoller o leite, pois un camión que cargaba 3, 4 mil litros, 5 mil litros, e agora vexo todos os días trailers cargados de leite, porque van recoller a unha granxa, pois ao mellor 5 mil litros ou 7 mil litros, e cargan en 3 ou 4 granxas, que eso pois, é moi positivo, pero ao mesmo tempo nos obliga a que esas redes de mantenimiento, pues non digamos despois as propias maquinarias dos propios ganaderos e agricultores, que son máquinas moitísimo máis pesadas e con moitísima máis capacidade de deterioro. E todas esas redes, como dicía antes, a de auga estendendo, a de alumbrado estendendo, a de carreteras mantendo e estendendo ao mesmo tempo, porque constantemente estamos crecendo na red de carreteras. Me refiero á red de carreteras asfaltadas. E manténdoas nun estado, eu creo que máis que aceptable, e sobre todo se nos comparamos con unha administración das que ten tamén infraestructuras no noso concello. Pois bueno, eu creo que eso é satisfactorio, desde logo a mí me satisface, me mantén con ganas de seguir traballando, porque creo que vale a pena estar en un concello onde realmente cada día somos máis veciños, cada día temos máis e mellores servicios, e simplemente nos queda algo que é moi sencillo: seguir traballando con a mesma intensidade de cara aos próximos anos, para que realmente isto se poida seguir mantendo no tempo, e se é posible, e se cabe, melloralo. O presuposto de ingresos, xa lo lei a secretaria, e de gastos son 8.794.928,61. Os gastos de personal 1.605.192,88, 18,25%. Os gastos corrientes en benes e servicios 3.690.000. Cando eu me refería aos servicios, pois aí se ve reflejado 3.690.156,58, 41%. Gastos financieros 66.000. Aquí tamén se ve unha cifra que eu creo que hai que resaltala e remarcala: o 0,75%, o 0,75% a gastos financieros. Transferencias corrientes 318.471, o 3,62%. Inversións reales 2.998.520,05, o 33, casi o 34, 33,98%. Transferencias de capital 0, activos financieros 0, pasivos financieros 125.887, 1,43%. Estado de ingresos, impuestos directos 1.727.000, e insisto, seguindo congelados
impuestos indirectos o 19,64%, o 1.727.000 de impuestos directos, o 1.727.000 supón o 19,64%, impuestos indirectos 220.000 supón o 2,5%, taxas, precios públicos e outros ingresos 2.982.358,54, 33,91%. Isto tamén é unha muestra do servicio que se prestan. Referencias corrientes 2.883.046, 32,78%. Ingresos patrimoniais 5.750, 0,07%. Enajenación de inversiones reales 0. Transferencias de capital. Ahora estou falando do tema de ingresos, non sei se o dixen aí cando pasei de gastos a ingresos. Quero volver a deixalo claro por si acaso, porque cando empezábamos en impuestos directos con 1.727.000 empezábamos en ingresos. Habíamos rematado os gastos con 8.794.228,51, como dixen antes, e sigo lendo o estado de ingresos, impuestos indirectos 220.000, tasas e precios públicos 2.982.000, transferencias corrientes 2.883.046,49, ingresos patrimoniales 5.750, o 0,07%, enajenación de inversiones reales 0, transferencias de capital 821.083,76, o 9,34%, activos financieros 0, pasivos financieros 154.889,72, 1,7%, tamén unha cifra a ter en conta este porcentaje. Total presupuesto de ingresos exactamente igual co presupuesto de gastos, 8.794.228,51, o 100%. Bueno, evidentemente, despois neste libro máis ou menos gordo, pois que creo que todos teñen estes datos, se non me equivoco, non? Pois está toda a materia, todas as partidas, etcétera, de gastos e de ingresos. Non sei se agora na intervención que van ter os distintos grupos tendremos que falar de unha cousa máis, pero, bueno, máis ou menos eso é un pouco o que supón este presupuesto para o ano 2026. Non sei se hai algunha intervención. Quen quere intervir? Si pregunto, eu só pregunto para despois darlle a palabra a quen queira intervir, claro. Vénega. Sí, vamos a empezar por onde por desgracia temos que empezar sempre que trae vostede as contas aquí. Non só na réplica aos orzamentos dicimos isto, dicimos tamén noutras iniciativas, a última non hai moitos meses, que é que vostede incumple reiteradamente, dun xeito totalmente irracional, as normas que regulan a creación dos orzamentos e a xeración dos propios orzamentos. máis alá de ser unha cuestión estética, que non o é, vostede parece ignorar o que significa un orzamento, o que é un orzamento, desde logo parece ignorar a norma. Máis alá da cuestión positiva ou negativa de cumplir as normas, o que a nos xera moita inquedanza é que a administración local decida que normas cumple e que normas non cumple. E vostede é un feito obxectivo contrastable, non é siquiera unha opinión que vostede incumple reiteradamente, e, ollo, tendo maioría absoluta, que tamén, pois dá unha idea da súa capacidade de xestión, que tendo maioría absoluta non é capaz de aprobar dende hai polo menos 15 anos un orzamento en tempo. E non ten vostede que pactar o orzamento con ninguén e ni siquiera é capaz de aprobalo. A lei reguladora das bases do réxime local di, entre outras moitas citas normativas que se poderían facer, que os orzamentos teñen que estar aprobados, o primeiro dos seus borradores cando menos, antes do 15 de outubro do ano previo. Se vostede mira o calendario, verá que non estamos no 15 de outubro, verá que non, estamos no 25 de xuño do ano no que deben de aplicarse os orzamentos. Di a mesma norma que os orzamentos teñen que estar aprobados de maneira definitiva a día 31 de decembro do ano anterior do exercicio. Co cal, a ciudadanía deste Concello, os seus representantes políticos, insisto, en especial quizás a ciudadanía que nos
representados, pero tamén toda a restante, non saben que gastou vostede os cartos en outubro do 25, en novembro do 25, en decembro do 25, en xaneiro do 26, febreiro, marzo, abril, maio e xuño do ano 2026. Non soupemos que pasou coas contas públicas, vennos a dar conta agora, que a mitad do ano xa cumplido, e ademais cun proceder que ten vostede, que ten a súa administración local, de novo, que é unha perversión das normas relacionadas co orzamento, que é que vostede trae aquí este orzamento. Ben, dentro de poucos meses, moi seguramente, aprobará, como fai todos os anos, un recoñecemento extrajudicial de crédito ou aprobará a modificación das partidas orzamentarias contidas no propio orzamento, co cal, que aprobemos hoxe, nin siquiera vai a ser definitivo. Vostede virá dentro de X meses a maquillalo outra vez e, ao final, que percepción ten a cidadanía de como se gastan os cartos de Outeiro do Rei? Ninguna. Que capacidade ten a oposición política de controlar en que se gastan os cartos? Cal é o seu plan de goberno para o ano vindeiro? Pois ninguna tamén, non? Porque vostede non o permite. Vostede dirá, seguramente na réplica, que trae aquí as contas, que as publica para que estean no boletín oficial da provincia, pero insisto, vostede non permite que se faga un control das contas. Se non tivese medo ao control das contas, que o ten, presentaría vostede un primeiro borrador en outubro do ano 25, discutiríamos, debateríamos sobre as contas, aprobaríamos o orzamento e a cidadanía sabería en xaneiro do ano 2026 en que se van a gastar os cartos desde 1 de xaneiro hasta o 31 de decembro dese ano. Vostede non o fai. A última vez que trouxemos esta cuestión, ou este punto de orde ao pleno, vostede dicía: non traemos as contas porque nos falta algunha asignación de algunha administración pública. Unha das 5 ou 6 diferentes excusas que vostede utiliza para isto. Acaba de dicir agora na súa defensa que presentan este orzamento, pero que ainda lle faltan asignación de algunhas administracións públicas. Daquela en que quedamos, señor alcalde? Ou é un impedimento para traer as contas, ou as contas se poden traer igual, porque non pode ser as dúas cousas ao mesmo tempo, non? O orzamento que trae aquí, bueno, desde logo non pasou por órganos nos que tiña que pasar, por exemplo, a Comisión de Contas. O orzamento, fala vostede, dixo, son palabras textuais, que collendo a súa intervención, unha forte inversión. Realmente vostede pode afogar a xente con cifras se quere, todos podemos cantar aquí cifras e facer unha interpretación subxectiva das mesmas, pero se vamos ao cadro das inversións, ten vostede que recoñecer que a inmensa maioría das inversións que se fan neste Concello non as fai o Concello. Fai no Estado, fai na Xunta de Galicia e fai na Deputación de Lugo. O Concello ten unha participación, se podo seguir falando, ten unha participación nas inversións que se fan neste Concello. Teño a palabra. Se teño a palabra, pode seguir, senón non sigo, como vostede queira. Facemos isto democrático que poida. Digo, a participación que ten o Concello nas partidas de inversión existe, está aí desde logo, pero vostede non pode dicir que hai unha forte inversión por parte deste Concello. Bueno, o concepto forte desde logo subxectivo, pero non aplicaría o concepto de forte a unha inversión que neste Concello nalgúna das iniciativas que se fan aquí non chega nin ao 20%, porque desde logo non é unha inversión forte. Ademais, vostede infla, como levan moitos anos inflando, o orzamento tanto de inversións como de gastos coa inclusión da palloza nas contas públicas, que leva máis de 10 anos incluída. Nada se fai coa palloza, nin vostede seguramente teña intención este ano de facer nada con respecto á palloza, co cal volve a falsear outra vez as contas. Fala vostede de crecemento e expansión, non o vemos en ningún sitio. Oculta, insisto, intenta afogar a cidadanía con cifras. Fala vostede, por exemplo, de que é significativo 0,75 nos gastos financeiros. Fale a cidadanía, señor alcalde, que temos máis do 25% do orzamento público en débedas. Fale a cidadanía, que ten un importe de operación de débeda co Instituto Galego de Vivenda Solo de 80.000 euros no seu día, de 44.000 por outro lado, que tivo que vostede pedir un empréstito de máis de 1.200.000 euros no seu día para pagar facturas, que tivo que asumir outro compromiso con a banca de 492.000 euros, e que a todo isto que se debía, que era máis de 1.200.000 euros, vamos a ter que sumar 1.500.000 outra vez. Co cal, a débeda en concreto deste Concello vai chegar a máis de 1,5 millóns de euros, que é o 25%, non é o 0,75 dos gastos financeiros. Engañemos a cidadanía o que vostede queira, pero polo menos sexamos sinceros nalgúna das cifras. Non digo con todas, pero nalgúna. Volve vostede a engañar a cidadanía cando di que conxela as tasas, que conxela os impostos. Sexamos serios por un momento, señor alcalde. Era eu xa concelleiro, levo aquí 3 anos, cando vostede subiu o IBI máis dun 11%. Era eu xa concelleiro, levo solo 3 anos, cando vostede subiu as taxas para a cidadanía de Outeiro. Están conxeladas este ano? Home, é que só faltaría que subira vostede todos os anos, non? Sería isto bastante pouco serio. En todo caso, indo a algunhas das cuestións en concreto deste orzamento, nós vamos a facer o mesmo que facíamos o ano pasado, e é cinguirnos a cuestións que son certas porque son verdade e non son opinións ou valoracións solo deste grupo político,
senón que están incluso nos informes de intervención aos que vostede ignora de maneira total e absoluta de xeito constante. Leo un pequeno extracto. Advírtese que no ano 2016 aprobouse un expediente de recoñecemento desta subida de crédito por un importe de máis de 500.000 euros. O citado importe incumpre as previsións do vixente plan de saneamento financeiro. É parte dun informe da intervención. Vostede non fai caso a isto, non? E fai o recurso ao recoñecemento extrajudicial de débedas por riba dos límites legais dunha maneira habitual cando non se pode, de novo, incumprindo as normas. Non o fai de maneira excepcional, fai de maneira constante. A intervención, advirte negro sobre branco tamén, de maneira reiterada desde hai moitos anos, que este Concello fai unha cantidade de gastos desproporcionada que non están apoiados nin nunha normativa sobre subvencións nin nunha normativa sobre convocatorias. E falamos dunha cantidade de gastos que no último recoñecemento desta xudicial de créditos, se non me equivoco, e creo que non me equivoco, eran máis de 490 facturas por un importe global de máis de 500.000 euros. De novo, que non estaban no proxecto de orzamentos do ano 25. De tal maneira que hai ingresos e hai algúns gastos deste Concello que non están claros, nin se pode facer o traqueo ou o seguimento. O orzamento do Outeiro do Rei, máis alá das inversións que fan outras administracións públicas, non está pensado para invertir, está pensado para afrontar o gasto corrente. Vostede tapa buratos, pero non fai unha inversión real co orzamento municipal, ou polo menos non hai unha actividade planificada de facer unha inversión. E se existise a actividade planificada, nós queremos que non se comunica a cidadanía. Fala vostede, mencionou en varias ocasións o Centro de Día. Lembro que o Centro de Día, os primeiros acordos municipais para crealo son do ano 2017-18. Levamos, máis de 8 anos, camiño de 10. E a voltas co Centro de Día, o Centro de Día non está en marcha aínda. Este Concello falla outra vez na actividade de supervisión e control aos gastos. Dicía un voceiro do seu partido, nós mencionamos isto no ano pasado, que un goberno sen orzamentos non goberna nada, e vostede, a día de hoxe, se contamos desde outubro, leva 8 ou 9 meses sin orzamentos. Isto é significativo, insisto, porque vostede ten maioría absoluta. Digamos a verdade a moita parte da cidadanía. Digamos a verdade tamén no sentido de que as inversións que fai este Concello este ano fainas por motivos, e un deles, se quere podo ler a pasaxe, que para este ano as asignacións do Estado polos ingresos a conta de determinados impostos para as comunidades autónomas e para os concellos é a maior de toda a historia da democracia. Os ingresos que está recibindo este Concello de máis con respecto a outros anos, vostede gastos en cousas que realmente non son inversións reais para a cidadanía do Outeiro do Rei. Se me vai mencionar o Centro de Día, vostede é quen de recoñecer, e creo que é algo pacífico, que a maior parte da inversión para ese centro, se computamos en ámbito global, unha parte moi importante, dende logo, non a está facendo o Concello do Outeiro do Rei, sino que está facendo a Xunta de Galicia. Como corolario, rematando xa, señor alcalde, vostede é como aquel cabaleiro dos contos, que collía farangulliñas de pan e as botaba na barba para que todo o mundo vira que lle sobraba comida, cando realmente non tiña para pasar o día. Presenta unhas contas, menciona cifras, como se eso, a cidadanía lle significase algo, e ao final vostede presenta un orzamento tarde, mal e arrastro, con unhas cifras que desde logo non dan para sacar peito por nada, con unhas contas falseadas, por exemplo, a través da inclusión dos gastos e dos ingresos relacionados ca palloza, falando dunha forte inversión que non se ve por ningún sitio, e con proxectos ou macroproxectos como o Centro de Día, polo que leva esperando a cidadanía do Outeiro do Rei máis de 8 anos, é que, mire usted como son as posibilidades que seguramente estea acabado para o ano electoral, aínda que levamos agardando por el, ou leva a cidadanía do Outeiro do Rei agardando por el desde o ano 2018. De momento, nada máis, señor alcalde. En conxunto, este orzamento mostra unha forte dependencia das transferencias de outras administracións, estas taxas municipais, mentres que os ingresos procedentes do patrimonio municipal son prácticamente residuais. O mesmo comentou o compañeiro do BNG. Este orzamento presenta, en principio, unha situación financeira sólida, orzamento equilibrado, baixo peso da débeda, elevada capacidade de aforro corrente, forte nivel de investimento, que é un 34% do gasto, dependencia significativa das transferencias de outras administracións, pero o dato máis destacable é que o Concello semella enganosamente utilizar o excedente xerado polos ingresos correntes
para financiar un programa de investimentos moi ambiciosos en recorrer de forma importante o endebedamento. Temos un tema recorrente, a Palloza. Que pasa con esta urbanización? Hai varias posibilidades. Primeira, proxecto previsto pero bloqueado. Segunda, inflado do capítulo de investimentos. Pensamos que vostedes incluen neste orzamento actuacións que saben que dificilmente se executarán. Isto permite presentar máis investimento previsto do que realmente se realizará. O orzamento inicial resulta máis atractivo politicamente, aínda que a execución real sexa moito menor. Terceiro, arrastre histórico. A partida cópiase e pégase cada ano desde exercicios anteriores. Ninguén a elimina porque formalmente segue sendo unha actuación prevista no planeamento ou nos programas municipais. Cuarto, uso para cadrar o orzamento. Nalgúns casos, determinadas previsións de ingresos e gastos mantéñense porque forman parte dunha estrategia orzamentaria ou dun plan económico-financeiro, aínda que a súa materialización sexa improbable. Así, os feitos atopámonos co seguinte. Se a partida para Palloza é de arredor de 1.500.000 euros, máis ou menos, e o orzamento total é de 8.800.000, estamos falando de aproximadamente o 17% do orzamento municipal. Que unha cifra así apareza durante anos e anos sen executarse é un indicio moi forte de que o investimento previsto non reflicte a actividade real do Concello. Señor alcalde, señores concelleiros e concelleiras, o noso grupo non pode apoiar este orzamento porque consideramos que non responde con suficiente rigor á realidade da xestión municipal nin ás necesidades actuais da veciñanza. Asemade, chegamos a este debate cun feito que non debería pasar desapercibido. Estamos discutindo o orzamento de 2026 cando xa vai transcorrida unha parte moi importante do exercicio. Un orzamento é unha ferramenta para planificar o futuro, non para describir o presente, cando este xa está avanzado. Aprobar o principal instrumento económico do Concello a estas alturas do ano é unha mostra evidente dunha falta de planificación que non podemos compartir. Efectivamente, chama a atención a enorme diferenza entre o volumen de investimentos que se anuncia e a experiencia acumulada dos últimos anos. Neste orzamento destínanse case 3 millóns de euros a investimentos reais, preto do 34% do gasto real, do gasto total, como acabamos de comentar. Unha cifra que podería parecer moi positiva se estivese acompañada dun historial de execución acorde. E outra vez, respecto a Palloza, ano tras ano anúnciase o mesmo investimento, ano tras ano apróbase a mesma previsión, e ano tras ano a realidade desminte o papel. A pregunta é moi sinxela. Se durante todos estes anos non foi posible executar esta actuación, que motivos existen para seguir presentándoa como unha previsión creíble para o próximo exercicio? Que cambiou? Que trámites están resoltos? Que calendario existe? Porque sen respostas a estas preguntas o que se nos presenta non é unha previsión, senón unha declaración de intencións. Os orzamentos deberían ser unha ferramenta de planificación seria e realista. Non deberían converterse nun catálogo de intencións nin nun documento elaborado para crear expectativas que despois non se cumpren. Tamén nos preocupa a forte dependencia das transferencias de outras administracións. Máis do 40% dos ingresos municipais proceden de fondos externos. Isto obriga a unha planificación especialmente prudente e rigorosa, algo que non vemos reflectido cando se manteñen investimentos históricos que non chegan a executarse. Hai un dato moi interesante. As transferencias de capital pasan de 1.054.540.000 euros en 2024, por exemplo, a 821.000 euros neste ano. É dicir, o Concello prevé para 2026 prácticamente a metade de subvencións para investimentos que en 2024. Isto permite formular unha pregunta lexítima. Se en 2024 había máis financiamento externo para investimentos e moitos deles non se executaron, por que deberíamos crear agora, con menos recursos de capital disponibles, que se iban a executarse? Outro dato. Hai unha partida de case 150.000 euros para equipar o centro de día. En principio, isto podería parecer unha boa noticia. O problema é que os veciños levan escoitando falar deste proxecto desde hai máis de 8 anos. 8 anos despois, o centro de día segue sen estar a disposición das persoas maiores e das súas familias. Polo tanto, a pregunta non é canto di o orzamento que se vai gastar este ano. A pregunta é por que, despois de todo este tempo, seguimos falando de equipamento en lugar de estar falando de usuarios, de prazas ocupadas e de servizos prestados. Un centro de día non é un edificio, un centro de día é un servizo público.
E mentres non este aberto, a necesidade social que motivou a súa construción continúa sen estar atendida. Pode o Goberno Municipal comprometerse hoxe, diante deste pleno, a unha data concreta de apertura do centro de día? Ou imos aprobar outra partida máis sen garantías de que o servizo estea disponible para a veciñanza neste mandato? Os veciños de Outeiro de Rei non necesitan máis anuncios. Necesitan saber que as cifras se traen a este pleno e teñen unha correspondencia real coa capacidade de execución do Concello, porque un orzamento non se mide polo que promete en xuño, mídese polo que é capaz de cumprir en decembro. O problema non é só o que figura no orzamento, o problema é a credibilidade. Un orzamento perde credibilidade cando repite durante décadas actuacións que nunca pasan do papel á realidade. Porque o importante non é que o que se promete nunha táboa de cifras, o importante é o que realmente se fai. Moitas grazas. Perdón. Bueno, hai algo que é habitual por parte de ustedes. Dícenos que vimos retrasando o presupuesto desde hai bastantes anos. Dicen ustedes porque prácticamente é o que veñen a decir porque nos dá a gana. Eu sempre lles argumentei porque retrasamos os presupuestos e realmente as cousas que as outras administracións non cambiaron nada. Evidentemente, siguen chegando aos compromisos da aportación ao largo de mitad do ano polo menos, e a veces un pouco máis tarde. E de algúns sitios incluso pouco. Tarde e mal. Tarde e pouco. Porque se reparte de unha maneira discriminatoria. Estou falando da Diputación de Lugo. Que hai un plan único para todos e despois hai un montón de convenios especiales e extraordinarios para todos os concellos desde el principio hasta final de ano, no cual nosotros nunca aparecemos. Debe ser porque somos moi pequenos, porque crecemos moito ou porque non temos o color adecuado. Pero o color non elegimos nós, o eligen os nosos veciños. E despois hai algo que me fai todavía máis gracia por parte de ustedes dous. Do PSOE se cabe máis, pero do BNG o mismo, porque ustedes son, como diría eu, son parte dun goberno que en toda unha legislatura non aprobou un presupuesto. Non é que o aprobara tarde, é que non aprobou ningún, e a legislatura está se acabando. Eu creo que está prácticamente finiquitada. Polo tempo que leva, xa van 3 anos, sin un solo presupuesto, aprobado, e que ademais dicen os seus responsables que non é necesario aprobalos, que non é necesario contar co Parlamento, que son os que o elegiron, pois ustedes imagínense que eu chegue aquí a este pleno e diga que non necesito contar cos concejales. Porque, como se me elegiran os veciños directamente. Pois non, señores. A mí non me elegiron os veciños directamente, pero ao señor Pedro Sánchez tampouco elegimos os veciños directamente. Elegiron os 350 diputados que hai no Parlamento. E non lle fai nin caso. Claro que a culpa é dos que os apoyan, non é a culpa de todos. A culpa é dos que os maltrata desa maneira, dos que realmente os ridiculiza, porque volvo a insistir. Imaginémonos que eu diga aquí, pois non necesito os concejales para nada. Pois ustedes non sei que dirían, pero desde logo do meu grupo estou seguro que non me permitirían. Porque dirían, oiga, pero usted, que non eligiu para ser alcalde? Non eligiron os veciños. Os veciños imaginábanse que podía ser o alcalde cando votaron, pero non me eligiron. Pois iso é o que pasa co señor Pedro Sánchez. Iso é o que pasa con alguén que leva, non recordo en democracia, non recordo, porque se aproban os presupuestos tarde, o ideal para mí sería aprobar os presupuestos nesas fechas que marcan, pero claro, como hai tanta incoherencia a veces na legislación, que, oiga, usted ten que ter os presupuestos antes de outubro, me parece, ou inicialos antes de outubro. Bueno, para empezar, o goberno de España decide que non nos presente e non pasa nada. Que é o primeiro que realmente distribuye, é o primeiro que recauda a inmensísima maioría dos impuestos,
a todos os ciudadanos de todo o país e os redistribuye despois nas outras administracións. E despois nin sequera nos dice canto vai haber, porque non sabemos nin que presupuestos tuveron o ano pasado, é que non o sabemos. Oye, nosotros aprobámonos un pouco tarde, pero aprobámonos. Pero é que o goberno non sabemos nada. Incluso ahora mesmo non sabemos con seguridade absoluta o que vamos a ingresar. Facemos unha previsión porque, claro, chega un límite que, claro, como a Pedro Sánchez non vamos facer. Non vamos dicir, non, facemos hasta o final de ano e non contamos con nada e non aprobamos presupuesto. Non, iso non vamos facer. Pero estamos intentando estirar para que sepamos con a máxima certeza posible que recursos temos para poñelos sobre a mesa e para que os ciudadanos sepan polo menos o que ingresamos e o que gastamos e como gastamos e onde o gastamos. Entonces, pero é que no presupuesto do Estado, dos cuales ustedes son cómplices, colaboradores e parte, porque os dous, un xa é do partido do gobierno e outro é o que o apoia, bueno, tampouco entendo ese apoio, porque o apoio é despois non lle fai ningún caso. E además non o necesita, o sea que, porque sin eles estarían igual gobernando, sin outros non, pero sin eles sí. Entonces, é absolutamente incongruente. A veces digo que é unha tomadura de pelo que ustedes nos dicen aquí moitas veces, porque é justamente o contrario do que fan ustedes onde gobernan. Non saberán o que gastamos os cartos nos primeiros 6 meses, pero o grave é non saber en que gastamos os cartos durante unha legislatura. Eso sí que é grave, que un presidente chegue ao goberno e todos os anos que vote no goberno, pois non sepamos en que gastou ningún diñeiro, nin que fixo cos ingresos, nin que fixo cos gastos, porque non houve ningún presupuesto. Nosotros é verdade que chega un pouco tarde porque a un de enero prácticamente non temos ninguna sola subvención conocida. Algúnas debe haber, pero moi pouquiñas. Nin siquiera será o último, evidentemente, hai liquidacións que ao final hai que incorporalas, que non vamos guardar o diñeiro nunha caixa, nin meterlo nunha caixa fuerte, mezclado con joyas, eso tampouco vamos facer, non? O diñeiro é público, está aí, o vamos a medida que podemos dispoñer del, pois utilizámoslo para dar os mellores servicios e poñer os máximos recursos á disposición dos ciudadanos, no momento que o podemos ter. Medo ao control das contas pola oposición, medo deben non ter ustedes, no goberno de España, para non decirlle nada a todo o país dos presupuestos do Estado. E mira que nos están asfixiando a impuestos, mira que nos asfixia. Pero realmente non sabemos nada de para onde vai o diñeiro, nin como gastan, nin cando gastan, nin absolutamente nada de nada, porque non hai presupuesto, non hai nin siquiera unha liquidación, que, oiga, polo menos ainda nos podían decir, pois isto é o que gastamos, e gastámoslo así, pero nin eso hai. 3 anos e nada. Nos veñen dar nosotros aquí clases de economía de presupuestos. Medo ao control das contas pola oposición, non, porque realmente debeu dedicar media hora a falar, a do soe un pouco menos, pero desde logo moi lexos do que nos dan a nosotros en calquera administración máis grande e máis importante que a que temos aquí. E depois encima ainda son capaces de ir ao xulgado porque non lles parece suficiente, que non teñen ao mesmo tempo, e lles damos ao mesmo tempo que lles dá o Ayuntamiento de Vigo, por exemplo, a oposición. E que o sepa é un ayuntamiento importante en número de habitantes, polo menos. O sea, que medo ao control pola parte da oposición non temos ningún, porque ustedes controlen as contas e saben ao final o que gastamos e en que o gastamos e o que ingresamos. E que a palloza, pois bueno, pois ojalá estuvera resolto fai tempo, para nosotros sería unha satisfacción, como foi algunha outra urbanización que pasaron cousas no seu momento e que se quedaron tiradas por circunstancias ajenas absolutamente a este concello, e nosotros estamos implicados con esos veciños, e tampouco é verdade o que dicen que metemos no presupuesto e non dedicamos ningún duro. Non é verdade que non dedicamos ningún duro á palloza. Eso non é verdade, eso é mentira. Calquera cousa que faga falta fazer ali e haxa que facer, pois ainda non fai moito que houve ali un accidente con a caída de unha línea eléctrica por parte de un camión que naide foi capaz de controlar e saber quen foi, e nosotros diligentemente estuvemos ali e estuvemos axudándolos. A mellor, incluso, non sei hasta se o deberíamos de facer, porque era unha línea privada, pero había unhos veciños
20 e pico viviendas, me parece que son, que estaban en unha situación moi difícil de resolver por parte deles. Ella resolveu o Concello. E ustedes por ven aquí dicen que nosotros temos a palloza abandonada como se non existira. Pero bueno, o problema é que o que decimos nós e o que dicen ustedes, os veciños veno todos os días. Entonces, claro, ese é o gran handicap e o gran problema para ustedes. Porque non é o mismo falar que dar trigo. Eu non lle neguei para nada que a débeda non é do 25%, que é do 24%, creo que pon aí o presupuesto. Pero eu dixenlle cal é o gasto financiero tamén. Ou é que eso non lle gusta que o diga? Te quere que diga o que usted quere e o que non quere e o que non o diga? Pois hai unha débeda, que é o 24 e pico por cento, e hai un gasto financiero que é un porcentaje ínfimo. Iso quere dicir que a deuda con respecto ao presupuesto noso pois é pequena, moi pequena. Os ingresos e os gastos non están claros porque usted a mellor non nos entende, pero bueno, que é o que lle vou facer. Que non hai planificación é absolutamente mentira, porque planificamos cousas ao mesmo tempo que nos critican unha cousa, nos dicen a contraria. Dicen que levamos 10 ou 15 anos, 10 anos me parece, xa non sei exactamente, nun centro de día que empezamos a planificar e a medida que podíamos ir financiando, pois o estamos financiando. Se non o planificáramos non tiñamos nada, porque por non ter non tiñamos nin terrenos. Compramos terrenos a 2 propietarios, fixamos unha primeira fase, estuvemos peleando por conseguir a subvención da segunda, e conseguímola, está a obra contratada, e xa temos a financiación para amueblala. O sea que, é que non sei ustedes que queren, claro, igual queren que poñamos o centro de día aí no medio da calle, claro. Cando despois hai administracións como a Diputación de Lugo que ten algunha residencia feita de 2 ou 3 anos e acabada non lle la abre, por un capricho político, única e exclusivamente. Do BNG a mar do PSOE, mar do PSOE, mar do BNG. Claro, ademais con un ex-alcalde de ustedes, e teñenlle la cerrada, simplemente porque lles dá a gana. Así leva non sei cantos anos, hasta que se deteriorou o edificio. A nosotros dícenos, porque a financiación vai a velocidade que vai, a mí xa me gustaría. Home, se a Diputación de Lugo fixera con nós algún convenio acorde ao noso tamaño, comparado con outros concellos que teñen a terceira parte da población, que ao mellor lle solta de vez en cando un convenio de 200 ou 300 mil euros cada ano, a mellor un ou máis de un, pois seguramente teñamos acabado o centro de día máis cousas que poderíamos haber feito. Pero claro, o sectarismo que teñen ustedes nas administracións onde gobernan non levan a esta situación. E non falemos do goberno central, claro, que non ten nada que ver a financiación que ten Galicia que aquí teñen outras comunidades autónomas. Vale, pero eso xa é un tema máis de... Os ingresos e os gastos están perfectamente claros. Teñen aquí un presupuesto que é o que dice como son os gastos e os ingresos. E a liquidación de cada ano tamén o dicen. O sea que, non sei, pode ser que ustedes non nos entendan, pero eu, oye, tampouco... Volvo a insistir que levamos 6 meses sin orzamentos, cando no Estado levamos unha legislatura completa. Unha legislatura completa. Esperamos polo centro de día desde o ano 2000, non, esperamos desde toda a vida, que non houve nunca. Non esperamos desde o 2000, esperamos polo centro de día de toda a vida, que non houve nunca. Volvo a insistir, se tuviéramos eses apoios financieros de outras administracións, pois ao mellor podía estar en marcha antes. O centro de día outras cousas, vai. Porque fai pouco invertimos nunha piscina unhas cantidades enormes, fai pouco invertimos, fai bastantes veces, porque xa é a terceira ampliación que facemos da escola infantil. Ampliouse o colegio, vaise ampliar o centro médico, etcétera, etcétera. Ao margen de todas as infraestructuras municipales de abastecimiento de agua, como dixen antes, constantes, de carreteras, de temas en infraestructuras deportivas, que estamos constantemente aumentando, aunque a veces a ustedes de vez en cando non lles parecen ben algunhas infraestructuras deportivas, non sei se é porque, non sei. E díceme a representante do PSOE que o presuposto é máis atractivo por ser máis grande. Non, o orzamento é máis atractivo a medida que podemos invertir máis diñeiro, non porque seña máis grande ou máis pequeno. Máis ben para min é unha pequena frustración que poño no presupuesto que despois non podo invertir realmente por culpa ao mellor de outro tipo de cousas
que non nos permiten sacar adiante esa urbanización e que tan pronto non o permitan, pois o faremos. Dice que temos menos subvencións este ano, claro. O ano pasado tiñamos introducido no presupuesto, que xa lle dixen ao principio, o que pasa é que ustedes traen unha cousa escrita e despois non escoita nin o que lle dice nin o que pon o presupuesto. E que o ano pasado tiñamos 600.000 euros postos no presupuesto que os vamos a gastar este ano, pero evidentemente non está no presupuesto deste ano, que están en ejercicios cerrados, claro. Non nos podemos poñer dúas veces. Usted dice que non falamos de usuarios. Como vamos a falar de usuarios sin ter o centro? Grave, gravísimo, pareceme, que, por exemplo, en Becerreá non podamos falar de usuarios, ou non podan falar de usuarios nesa comarca, e teñan un centro feito. Eso sí que me parece grave. Co diñeiro de todos. O diñeiro tamén de Outeiro de Rei, porque a Diputación tampouco nos preguntou onde facía a residencia, nin as fixo equitativas para os sitios para atender a todas as comarcas. Fixo onde lle daba gana por intereses políticos e, encima, cando ten un pequeno conflito, pois resulta que castiga aos seus veciños, non ao seu alcalde, que todavía non vai á residencia, que non está jubilado, me parece que non está, e desde logo non necesita ir á residencia, e ojalá se manteña así moito tempo, como a todo o mundo, e castiga os que non abrir a residencia. Esos son ustedes. O Bloque e o PSOE, o Bloque na Diputación de Lugo. O sea que, ustedes miren de que clase nos poden vir dar aquí a nos preguntar por algo que todavía non está ejecutado porque non está feita a obra. Pois claro, que primeiro habrá que pensar en acabar as obras. As obras a veces son, además, complejas, e máis cando é unha obra, además, de rehabilitación. E aquí tamén estamos atacando, ao mesmo tempo que facemos un centro de día, unha rehabilitación dunha parte importante do pueblo, que tamén non hai que ter en conta. Porque se ese centro de día o fixáramos noutro sitio, imagínense, con un solar noso que podíamos ter no parque empresarial, que xa o temos, e con unha obra nova de ladrillo, pois seguramente gastábamos bastante menos, pero non facíamos unha rehabilitación importante no centro do pueblo, que tamén é importante telo en conta. E se non preguntarnos do BNG, que levan toda a vida a preguntarnos por a Porta Santa a ver onde vai, a ver se aparece agora. Que dito seña de paso non está inventariada, pero evidentemente, o orzamento non se mide polo que se ve, polo que se pon, senón que se mide polo que se fai. Evidentemente, eu digo que o que fai este Concello resiste a comparación perfectamente os avances que ten, como dicía ao principio, en crecimiento, en mellora de servicios, con calquera Concello do noso tamaño. Por lo tanto, eu creo que seguramente o noso presupuesto, tendo en conta os servicios que prestamos, as infraestructuras que creamos, e o crecimiento que temos constante ao largo dos últimos anos, seguramente é un presupuesto incluso moi pequeno para o avance que está tendo o Concello. Non creo que haxa moitos concellos, polo menos na provincia de Lugo, que se poden comparar con nós, con ese presupuesto, con ese presupuesto e con ese crecimiento. Porque as cousas se poden medir por moitos lados, pero por un lado podese medir pola, eu diría, pola capacidade económica que sempre estamos aí nos primeiros postos da provincia de Lugo, dos nosos ciudadanos. Se poden medir polo crecimiento, que eu entendo que un país, unha comunidade autónoma, un concello, cando crece ou decrece, está claro que se crece é positivo e que a xente se vai para ali é porque quere, porque evidentemente non pode ir obligado. E mira que en Outeiro, vostedes se encargan ben de criticarnos o que facemos e o que somos, que como lles fixaran un pouquiño de caso, a suerte que temos é que nin lle fan casos de Outeiro cando votan, nin lle fan casos de fora cando se escoita. Esa é a suerte que temos, porque senón, se lles fixaran casos de fora, pa aquí non viña naide. E se lle fixeran casos de Outeiro, pois evidentemente ustedes ganarían as eleccións há moito tempo. E creo que deben levar como uns 40 anos, máis ou menos na mesma trayectoria, que a veces teñen aí uns vasos comunicantes entre o PSOE e o Bloque e o Bloque e o PSOE, que cando baixa nun lado sube para outro. Debe haber aí unha tubería de conexión, pero bueno, eso a nós non nos preocupa. Eu simplemente lle lo digo porque esa é a pura realidade, A nosotros, mentres hai tres cántaros, tres tinajas ou tres recipientes que entre dous se comunican e o outro non se comunica con eles.
E evidentemente, mentre siga así, pois está ben. E cando seña de outra maneira, pois eu tampouco vou ter nada que decir, que evidentemente eu sempre respeto absolutamente a decisión dos ciudadanos e nunca se me ocurriu, espero que non se me ocurra no futuro, non creo, gobernar sin ganar. Hai outros que o fan igual, hai outros que non lles importa, hai outros que realmente, aunque esteñan todos en contra deles con tal de que non nos voten á forza por unha moción de censura, nin se van, aunque non aproben nada, evidentemente. Eu esa época xa recordo, era moi pequeno todavía, cando tiñamos unha ditadura, e iban as eleccións e salía o mismo, facían o que lle daba a gana a cada un, e evidentemente só había un que mandaba, e agora casi estamos na mesma situación. Nas eleccións non pasa eso porque non pode pasar, e ademais non o vamos a permitir nunca. Pero no que pasa neste país, sí, porque do que dice o Congreso, dos diputados, que é onde está a representación, o que fai o goberno, pois hai un abismo. Hai un abismo enorme. Aparte de non ganar as eleccións, o presidente do goberno, que, bueno, é legítimo, pode gobernar con outros grupos, pero é que eses grupos ahora mismo tampouco están apoiando. E algúns incluso lle están dicindo que se le vaya. Pois non hai maneira. Non hai maneira. É que non ten motivos para irse. Realmente eu creo que todas as cousas que lle están pasando deben ser pouquiño importantes. E a xente e os que o apoiáis, eu considero que todos os partidos que o apoiaron na súa investidura, que o seguirán apoiando, e os do seu tamén, porque senón se tendría que caer. Home, evidentemente, o BNG, que non apoiara, non se caería, porque é tan insignificante a súa representación en Madrid, que ese sí que evidentemente non tería influencia para que se caera, pero tampouco deixa de apoiarlo, que a pesar deso, sigue apoiando igual, síguese facendo cómplice de todas as, non sei como calificalas, de todas as cousas que están pasando no goberno, que realmente son para poñerse colorado, e sigue tendo aí o apoio de, por suposto, do PSOE, aplaudindo a rabiar, por suposto dos outros partidos que dicen que non queren que siga, pero non fan nada para que non siga, e unha situación de auténtica libertad e democracia. Eu, nesa situación, non quero gobernar. Eu, para gobernar, quero que o meu partido, cando se presente, gane as eleccións. É xa sei que é lícito facelo de outra maneira, pero, bueno, máis lícito é ganar, e máis lícito é deixar gobernar ao que gana, frente ao que perde. E despois está a moción de censura, que cando algo non funciona ben, pois se debería cambiar. Ese é o concepto que teño da democracia. Cada un pode ter o que queira. Ese é o que teño eu. O que gane que goberne, e cando non o faga ben, se hai suficiente, que o cambien. E senón tamén o poden cambiar os seus diputados. Acaban de facerlo en Inglaterra, un país auténticamente democrático, claro. Que os seus propios diputados dicen ao primeiro ministro: oiga, señor, e mira que non hai nada parecido ao que pasa en España, que non hai ninguna caixa de joyas, non hai ninguna, non condenaron no Tribunal Supremo a naide a decenas de anos dos primeiros puestos do goberno, non pasou todavía nada deso. E, sin embargo, dicen ao primeiro ministro: señor, ten usted que marcharse, que isto non funciona suficientemente ben. Pero, bueno, claro, eu envidio que en España non teñamos unha cultura democrática, os ciudadanos e sobre todo os políticos e os representantes, os que nos representan a nós, que non teñamos unha cultura democrática suficientemente forte como para exigirlle aos nosos representantes que cando non pode ser, non pode ser. Hai que salir e deixarlle paso a outra persona ou convocar eleccións, que é o que se debería de facer. Pero, bueno, alá cada un ca súa conciencia, alá cada un ca súa forma de entender a democracia. Eu entendo así. Outra xente sabe iso que non. Non sei se queren dicir algo máis. O seña breve, porque antes de veulle dedicar media hora. Entón, señame moi breve. Que bo sería ter un regulamento, verdad? Para regular estas cousas e todos sabemos cales eran as normas do xogo. Vou a dicir cousas que son sintéticas e son directas. A primeira delas é que me parece difícil entender as cifras, non. O que me parece moi difícil de entender é que vostede, tantos anos dedicado a política, entenda tan pouco o que significa a política, non? Parece increíble o nivel de demagoxia e de esparcir culpas que ten. Se algo vai ben, o mérito é seu. Se algo vai mal, a culpa nunca é súa. Sempre é de outra persoa.
Aquí podemos incluso falar dunha obra nunha acera, se sae mal a culpa será de Pedro Sánchez seguro de alguma maneira, non? Perdone, E vostede, vas a refiar se a teño un turno de pregunta, podo acabar o turno de pregunta perdone, cos argumentos que eu vou decida empregar o turno de pregunta. Vou interrumpir un minuto. Seguro. Ao mellor se refiare usted á rotonda que acaba de facer o Ministerio de... Pero podo ter un turno de pregunta e acabar o argumento ou Sí, vame sí, vostede non, interrumpir podio cada vez que podio escoita acabar. algo que non lle Pero gusta, ten porque se capacidade- eso xogamos todos, Usted non ten aquí non capacidade intervén de ninguén, señor interrumpir e Mercado. seguir falando, non ten esa capacidade. O que non pode Non a ten. vostede é interrumpirme cando non lle Non gusta o a que ten. digo. Sí, é que o pode Vale. interrumpir cando queira, claro Seguro- que pode. seguro que sí. Porque por eso me elegiron alcalde, e eso é o que dirijo o debate. Seguro que a lei de bases de réxime local di cuando o alcalde escucha algo que non le guste, interrompa usted a la posición. Escoito unha cousa, non está no uso da palabra ahora mesmo, vale? Vale. Entón eu digolle, pregúntolle se se refiare á rotonda que construiu o Ministerio de Obras Públicas fai un ano máis ou menos, é que para cruzar no paso de cebra hai que poñer catiuscas en algún momento cando chove. se pode acabar o argumento, Siga, agora pode seguir. cando o remate. Además a rotonda foi algo Ben. que lles interesou a ustedes sempre. Moi ben. Siga. E vostede, cando fale, verá como eu estou calado e teño polo menos un pouco de educación. Outra cousa non, pero polo menos a educación que a vostede Bueno, falta, fai de témola falta. neste grupo, Fai de neste falta. grupo político. Fai de falta. Vostede, insisto, a culpa sempre é de outra persoa. Vostede, falamos de orzamentos municipais, de contas, falamos da Organización da Pollaza, vostede saca a Pedro Sánchez, do Goberno de España, fala incluso do Goberno do Reino Unido, é dicir, unha caterva de delirios de clase política que non ten absolutamente nada que ver co que está pasando na Palloza en concreto, e vostede saca el Itumás, non? Tan mal lle parece que o fai Pedro Sánchez que vostede di, Pedro Sánchez mal, pois é o peor todavía, non? Esa é a súa maneira de gobernar, Peor, no, e vostede, e outra vez, non lle gusta que o digo, e vostede mete a cuña outra vez. Bueno, pois nada, se vostede xa digo, cando intervella vostede, eu fago o mesmo, o compañero do PSG fai o mesmo, aquí non hai debate de ningún tipo, ni siquiera apariencia de debate, non? Co cal, deixe que eu remate a miña argumentación, despois vostede xa terá tempo a falar e non ten limitación. Fago, verá que eu estou calado, non? Guste ou non me gusta o que vostede di. Insisto, vostede fala de cousas como, elito máis, non? Non é vostede un bo xestor. Non saca vostede peito aquí e jábase de que, Dios mío, as cousas que fai o seu concello son buenísimas. Como é posible que Lugo, Rábade, Guitiriz, Begonte, Cospeito, Guntín, Palas, o Porco, Pastoriza, Catroveo, de Mondoñedo, Monforte, Becerreá, e sigo, teñan orzamentos desde hai meses e vostede non sexa capaz? Como é isto? Que pasa? Que o Estado fai asignacións e xusto a vostede lle di que si un día que non, e o ten engañado por vía telefónica, vostede non é capaz de saber. Vostede dixo no principio da súa intervención que había administracións que faltaba un flequiño con alguna cuestión, o cal é comprensible, e vostede traía orzamentos igual. Dixo hai uns meses o ano pasado que ese era o único motivo que lle impedía traer orzamentos. Impide a vostede, non lle impide unha parte moi importante da provincia de Lugo, que son mellores alcaldes que vostede. Bueno, saque un pouco de orgullo e faga as cousas ben, polo menos algunha vez, non? Vostede fala sempre da mesma cousa, dá igual o que lle replica a oposición, o seu argumento é sempre exactamente o mesmo. Alá onde vostedes gobernan, alá o que pasa en Madrid. Eu xa lle dixen moitas veces, volvo a dicir outra vez, eu sou concejal no pleno municipal de Outeiro do Rei, representante e voceiro en ocasións do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego en Outeiro do Rei. E a min importa o que se fala neste pleno, os argumentos neste pleno, o que afecta a cidadanía directamente no que é competencia deste pleno. A mí o que pasa en Madrid, o que se vote en Madrid, o que se vote na Diputación, onde vostede ten asento ou non, a min, hasta certo punto, e cando estamos falando das competencias que ten este Concello, a mí o que pasa lá non me interesa demasiado. Interésame o que falamos aquí, o que afecta a cidadanía nas competencias, insisto, deste pleno. Saca vostede peito outra vez coa cuestión do centro de día, di que, bueno, que as xestións, que costa buscar financiación. Hai obras e infraestructuras neste Concello, vostede sabe, non hai por que poñer nomes, pero creo que toda a cidadanía tamén o sabe, que desde que se empezaron a falar hasta que estaban construídos e funcionando pasaron 4 anos. E o centro de día, desde que se empeza a falar hasta que, puntos suspensivos, pasan xa máis de 8. E aquí non pasa nada. Vostede atopa a financiación po que lle interesa, cando lle interesa, como lle interesa. E para outras cousas, se a demoramos un chisquiño e así podemos facer un pouco de rédito electoral, pois, bueno, pois eso que levamos tamén a carón, non? A min, hai moitas cousas que me poden chegar a preocupar das contas e insisto, podo entendelas ou non entendelas, compartilas ou non compartilas. O que non comparto, non entendo e xa máis entenderei, e volvo ao que lle dicía con este remato, é o pouco que entende vostede de política, a pouca capacidade política que ten vostede e que demostra aquí en cada pleno, e o pouco respeto que ten vostede pola democracia pleno tras pleno. É realmente algo que me abraia, que me sorprende e que lle digo, a veces hasta me asusta. E con eso non máis, alcalde. Empezarei por onde usted acabou. Pouco respeto pola democracia. Eu entendo que cando lle permito a usted falar así como 20 minutos na primeira intervención e así como 10 na segunda,
cando este pedía un reglamento no resto dos concellos e incluso na Diputación de Lugo, pois de 5 ou 6 minutos, pois iso lle echaba pouco respeto pola democracia. Usted debe ter un concepto equivocado da democracia. Eu xa sei que deben ter un concepto algo equivocado, porque xa lle lo dixen antes. Eu falo destas cousas e foi o que estuve falando ao largo da miña intervención. A mí parece o máis democrático do mundo que quen gane, goberne. E non quen non gane, goberne. Se iso non lle parece suficientemente democrático, entón non son demócrata. Eu evidentemente defendo que o que ganan as eleccións é o que debe gobernar. Aunque non tivera a maioría absoluta, E despois xa se vería ao largo do tempo que para iso están as mocións de censura para cambiálos. Pero que non me parece tan xusto é que os que perden gobernan. Porque suman máis, é verdade. E o permite a lei, é verdade, non hai ningún problema. Pero o concepto da democracia a veces non está absolutamente plasmado en toda a lei para ver algún tipo de cousas, como pode ser esta, onde a mí me parecería bastante máis xusto, me parece máis democrático, e digo e sosteño, que o que debería gobernar é o que gana. E, polo tanto, usted dice que a obras desde que empezamos a falar delas tardan 4 anos. Bueno, pero é que grave é algo que lle dixen antes, que usted non quere reconocer. Usted, claro, usted só fala de aquí porque, claro, aquí non tuvo nunca ninguna responsabilidade de goberno, nin usted nin o seu equipo, nin o seu partido, nin o que está en colaboración en vasos comunicantes con usted. Entón, evidentemente, daqui non, ustedes non podemos sacar ninguna conclusión, pero saco conclusión de onde ustedes gobernan. Onde ustedes gobernan fan unha infraestructura, despois teñen castigado ao seu pueblo con uns cuantos anos sin abrila porque non lles dá a gana, simplemente porque non lles dá a gana. Porque a financiación se consigue a velocidade que se consigue. E ademais, xa lle explico por que non conseguimos toda a financiación que nos gustaría. En primeiro lugar, polo sectarismo dunha administración na que ustedes gobernan, que é a Diputación de Lugo. Eso en primeiro lugar. E despois tamén polo mal reparto que fai o Goberno de España dos ingresos que todos pagamos, porque os impuestos que pagamos todos, a inmensa maioría recaudos ao Goberno de España, algo as comunidades autónomas e unha cantidad insignificante aos concellos. E entón o Goberno de España debería repartir equitativamente. E a Diputacións, que é a única función que teñen, senón non tendrían nin razón de ser, e mire, digo eu que son diputado, e non tendría nin razón de ser. Ustedes tamén o decían cando non tuveron ninguna diputación. Ahora, desde que chegaron a tocar poder nas diputacións, pois ahora xa non falan de que se deben eliminar. Eu digo que, por min, as diputacións, aunque non as tuéramos, que a rede de autonomías que temos, tampouco pasaría nada. Non me preocupa. Ustedes sí que cambian de criterio en función de como lles interesa. Realmente, ni siquiera nos falou de nada, porque non nos falou de ninguna nova infraestructura, non nos falou... Simplemente, todo lle parece mal, pero tampouco temos nada concreto ni ninguna proposta, non? Eu, sinceramente, a súa argumentación última, tampouco teño moito máis que contestarme, porque, primeiro, porque se reiterou na maioría dos argumentos que fixo ahora de segunda vez, e terceiro, porque nosotros temos moi claro, eu xa lle dixen moitas veces, que a nosa forma de gobernar, a nosa forma de prever as cousas, a nosa forma de plantearllas á sociedade e a nosa forma de que os ciudadanos a vayan conocendo e transmitindos é a mesma que levamos facendo moitos anos, moitas legislaturas. E ustedes tamén siguen facendo o mismo de sempre facendo críticas absurdas, sin sentido, sin argumentos, e realmente, pois, despois desas dúas formas de fazer as cousas, hai unhas, digamos, persoas que toman as decisións, que as que realmente nunha democracia toman as decisións, que son os votantes, que cada 4 anos dicen, este ten razón, a este non a ten. E todos nosotros realmente creemos que o que estamos facendo é un servicio importante para este concello. E ademais, vou insistir, usted nombrou aí non sei cantos concellos, e nem siquiera me preocupei moito de apuntar cales eran, pero é que non me fai falta.
porque nombre os teus concellos que queira da provincia de Lugo, ningún ten o crecimiento que ten o Outeiro de Rei. Entón, a gestión deses é boa, pois eu, sinceramente, señan, do color que señan, eu non a vou cambiar para que nosotros non crezcamos e señamos cada día máis pequenos. Esa gestión non a vou cambiar. E non pensamos cambiarla. Nosotros preferimos estar na línea que estamos e preferimos cada día ter máis veciños. Ustedes ao mellor están equivocados, xa lo dixen antes, pero como ustedes se reiteran e repiten as súas argumentacións moitas veces, pois eu tamén ya vou repetir para que lle quede claro, porque ao mellor non se enterou da primeira, como traía todo apuntado, pois non estuvo atendendo o que eu lle dixe. Evidentemente, nosotros temos unha trayectoria política, temos unha forma de fazer as cousas e temos unhos resultados. Temos dous tipos de resultados. Non sei para min cal é máis satisfactorio, pero un deles é moi satisfactorio, que é que constantemente ganamos as eleccións por maioría absoluta amplia, pero amplia. E hai outro resultado que non sei se é tan satisfactorio para min, pero ao mellor o é, ou incluso máis, que é que cada día neste concello vive máis xente. Cada día ven máis xente neste concello. Entón, como a xente en este país, de momento, vai voluntariamente a onde quere, pois non debe ser unha mala señal. Non debe ser unha mala forma de ver esa actuación política do noso concello, porque tampouco podemos pensar que é porque hai algunha administración, a Xunta nos dá o que eu considero que debe darnos, máis ou menos, e hai outras administracións que nos teñen castigados. Pois desde a Diputación, que non fai un solo convenio con nós, e fai ao mellor non sei cantos, pero como 40 convenios ao ano, eran moi pequenos, con concellos todos do color PSOE e Bloque, evidentemente, non sei se hai algún independiente, se cae algún de milagro insignificante para o PP, cando é o concello que ten máis, e a propia Administración General do Estado, que incluso ustedes, e nós tamén, que nosotros fixémoslo a nivel institucional varias veces, pedimos unha rotonda para a Nacional 6, tardaron unha eternidade en facela, e resulta que agora cando vamos pasar por ela, cando chove hai que pasar en Catiuscas, porque realmente ejecutouse mal. Entonces, eu non podo entender como un gobierno e unha xente que é tan beligerante como son ustedes, en que as cousas se fagan moi ben, resulta que non ven nada deso, nin dicen nada. Eu xa o dixen en outra ocasión, pois a verdade é que realmente para fazer unha obra tan pequena durante tantos anos, porque eso sí que levou anos, e despois encima quedar mal e non funcionar correctamente. Oiga, ou, volvo a insistir, a residencia de Becerrea que se acaba e que non se abre. Por qué? Porque non lle dá gana a administración? Pois bueno, e nosotros de logo co centro do día non vamos fazer eso. Cando se acabe, seguindo unhas pautas normales de tramitación, abrirán. Eso poden ter ustedes seguros. E tamén me parece que preguntaban por aí por algún lado, falaban algo deso. Ustedes poden ter seguros que como fixamos con todo, como acabamos de fazer que a piscina fai pouco tempo, como fixamos ca escola infantil, como fixamos con todo tipo de infraestructuras que vamos creando, como fixamos cos programas de conciliación familiar que somos, eu creo que pioneros, e vamos moi por diante de todos os demais, e aí están funcionando, etcétera, etcétera. Como foi ca instalación da fibra óptica en todo o territorio, que tamén fomos pioneros e vamos por diante. E, bueno, eu creo que son cousas que, por moito que lle conten ustedes aos veciños, por moito que lle conten ustedes públicamente, os de fora siguen vindo e os de Outeiro siguen nos votando. E para as próximas eleccións xa veremos o que pasa. O mellor resulta que cambia todo e é de outra maneira. Pero, bueno, a perspectiva da ética que ustedes están mostrando a nivel dos distintos gobiernos, non creo que lles cambie moito a situación, porque para ser de izquierdas, as cousas que estou vendo e que están pasando, pois a verdade é que non me parece que poden cambiar moito. Bueno, pois vamos a votar estes presupuestos e as súas bases. Votos a favor. 8. Bueno, non justifiquei a ausencia de Johnny na primeira cando chegamos, porque ten un probleminha de salud un pouquiño, bueno, está un pouquiño, non se encontra demasiado ben, e por eso non está aquí con nós. 8 votos a favor, votos en contra.
4. Queda aprobado o presupuesto e as súas bases. E pasamos... Que temos despois na orden do día? Bueno, ahora temos aquí presentado unha moción de urgencia, non é así? Non sei, poderá ser urgente, pero bueno, non me parece moi urgente, pero bueno, vamos a... Como somos moi antidemócratas, vamos a permitirlle... Vamos a votar a urgencia, digamos. Eu non sei se usted nun minuto nos quere defender a urgencia. Defender a urgencia non é defender a moción. Entón, se usted nos quere decir por que é urgente, votamos a urgencia. Se non nos vai a decir nada, votámosla directamente. Vai nos a decir algo, por que é urgente. Eu gustaríame defender a urxencia. No, a moción defenderá despois. Defender a urxencia, estou. Vale. Un minuto. Sí. Nin acabarei o minuto. Os dous motivos polos que nós queremos que esta moción é urxente é, en primeiro lugar, o anuncio da Asociación de Matela, non? Da Asociación Deportiva de Matela o pasado 22 de xuño, é dicir, a cercanía temporal nos aconsella urxencia e os motivos que eles explican no seu comunicado fan sospeitar dun risco máis ou menos inminente da desaparición completa da asociación, co cal eses dous motivos son os da urxencia. Gustaríanos poder defender o contido da moción. Vamos pasar a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Ahora pode defender a moción. Ben, como lles dicía na urxencia, o pasado 22 de xuño a Asociación Deportiva de Matela anunciaba en redes sociais a súa saída forzada das competicións, polo que parece non desaparece de momento, polo menos, a asociación, pero sí que se ven obrigados a deixar as competicións. Isto traslada unha pésima noticia para todo o Concello, especialmente para Matela e San Lourenzo, para toda a súa veciñanza que exerceu ao final durante moitos anos de directiva, de persoal de apoio de xogadores e tamén de familia. Durante décadas a veciñanza destas dous parroquias sostiveron un esforzo, compromiso de traballo voluntario dun proxecto deportivo no ámbito rural. O Matela é un clube que ten de momento máis de 40 anos de historia, forma parte da propia memoria colectivo do Concello. O Matela é moito máis que un clube. Matela dinamiza o entorno, é un espacio de encontro, de convivencia, de identidade, de participación, sobre todo, xa digo, en actividades deportivas cuxa participación é especialmente interesante. A Asociación Deportiva de Matela leva o nome do Outeiro, levou, máis ben, en pasado deberíamos falar, o nome do noso concello por numerosos campos. O que nós queremos trasladar con esta moción é que o que lle sucede a Matela non foi un feito inevitable. A desaparición de Matela explican elas, e eles moito mellor na nota de prensa, nós non imos a roubar esa voz, pero un dos factores que eles e elas destacan é a falta de implicación da administración local, que durante anos non quixo achegar esforzos para que as condicións do Matela fosen dignas. Elas falan, eles, de eivas defectos, o déficit no propio terreo de xogo, nos vestiarios, nos banquiños, nos accesos, no aparcadoiro, no sistema de rego, nun campo que non ten bancada e que en ocasións tiña erros ou fallos, máis ben, na iluminación ou nas redes que recollen os balóns, detrás das porterías. Mentres a veciñanza de Matela e San Lourenzo se dedicaba en corpo e alma ao clube, o Concello ignoraba en particular a situación e permitía o deterioro das instalacións. Porque digo, porque defendemos que se permitía. O noso grupo municipal presentou en abril do ano 24 unha iniciativa urxente en apoio dun comunicado que facía a propia Asociación Deportiva de Matela. Eles e elas, en abril do 24, falaban dunha necesidade urxente de actuacións. Por exemplo, reparacións pendentes, que se arranxan os accesos ao campo, como se arranxan outro tipo de instalacións municipais, que se levan a cabo accións necesarias, para que o campo de San Lourenzo fose utilizable en circunstancias dignas, dicían elas. Nos apoiamos esta proposta, ou este escrito, máis ben, que facía a Asociación Deportiva do Concello, no que nos consta, Agasarro ou Omisión non fixo nada, e durante eses 2 anos, máis de 2 anos hasta agora, tampouco fixo nada, co cal creemos que a administración local, neste caso, demostrou un certo desleixo, unha certa incapacidade para non cuidar da xente, do tecido asociativo, de soster a vida comunitaria fora da capitalidade, neste caso no rural,
cando desaparece un clube como é o Matela, desaparece cohesión social, desaparece unha comunidade, desaparece parte do que un concello é como pobo, non? Creemos que o Concello non pode limitarse a observar e lamentar o que lle pasa ao Matela desde a distancia, sin sentirse partícipe. Creemos que o Concello debe facer todo o que estea na súa man para impedir logo a desaparición da Asociación Deportiva Matela para axudar ou contribuir, en todo caso, a que se o Matela decide, se a xente que o leva decide volver ás competicións, que sexa co apoio unánime e decidido deste pleno municipal. Remato xa, para evitar suspicacias. O noso grupo non está dicindo que a falta de apoio do Concello sexa o único motivo, non estamos indo por aí. Estamos dicindo que é un motivo máis dos moitos que elas e eles relacionan nese escrito. O que dicimos é evitemos logo que ese sexa un factor. Se o Matela defende, non? Ou a vecianza defende que o Concello puido facer máis, o único que dicimos é pois faga o Concello máis. Apoio o Matela nas eivas que agora ten para que non desapareza, apoio o Matela, se así o decide o Matela, para a volta ás competicións. Nada máis. Algo que decir, sí. Sí, quería decir algo. Eu lembro que o noso grupo tamén presentaron logo, ao tempo que se presentara a moción por parte do BNG. Pois sí, penso que hai 2 anos que sucedeu, porque a directiva desta asociación estaban desesperados. Lembro que presentaran uns escritos non só aos grupos da oposición, senón tamén ao grupo do goberno, un escrito moi longo describindo a súa desesperada situación. Fomos ata ali a ver as instalacións e a verdade é que eran bastante tristes. O campo case non se podía utilizar, ou se utilizaba era con perigo para os mesmos xogadores. As instalacións, vestiarios, etc., estaban feitas, pois a verdade, un desastre. Entón, gustaríame saber que pasou para que o Concello non apoiase desde ese mesmo momento en que eles amosaban a súa desesperación, ou se os apoiou, de que maneira se fixo. Nada máis, grazas. Bueno, pois eu evidentemente diferente a ustedes, que lles escoitei aquí máis de unha vez criticar algunha infraestructura deportiva que construímos. Supoño que sería por motivos ideológicos, supoño que tamén isto presentarán por motivos ideológicos, porque cando nos criticaron, cando construímos algunha... Non, dar a cabeza simplemente, eu solamente estou refletindo os datos, Os datos son os datos, e os datos matan os relatos, non hai nada que facer. Entón, eu aquí vinos en algunha ocasión criticar infraestructuras deportivas, que claro, o que pasa é que ustedes, eu xa sei como son, ustedes son tan demócratas que só está ben o que fan ustedes, ou o que ustedes queren que se faga. Pero a democracia é outra cousa, e a sociedade é outra cousa. Entón, nosotros, evidentemente, falta de implicación por parte da administración local nunca é suficiente. Nós, todos seguro que se lle preguntamos a todas as asociacións deportivas, culturales, veciñales, etc., nos van a decir que non temos unha implicación suficiente. Pois posiblemente non. Pois posiblemente a mí me gustaría apoiarlos con moitos máis recursos. Solamente que eso me levaría a targiversar esa frase que dixen antes, servizos aceptables para impuestos soportables. Porque nunca podemos olvidar, que a izquierda se lle olvida con moita frecuencia, saber de onde sale o diñeiro para apoiar calquera tipo de actividade, calquera infraestructura, calquera cuestión que seña necesaria. Entonces, o gravísimo, é que a veces nos frían a impuestos e ao mesmo tempo esteña unha autovía chea de fochancas. Xa sei que non lles gusta, pero que claro, eu de ustedes daqui do Outeiro non podo falar de nada, que nunca fixeron nada, nin siquiera cando estuveron no goberno, nos gobernos onde podían facer. Nunca fixeron nada, entón eu de ustedes do Outeiro non podo falar. Non teño nada para falar de ustedes. Nunca fixaron nada, nin nas administracións que gobernaron, nin nesta que non gobernaron, evidentemente. Entón, só me queda falar así. Evidentemente, nosotros nos podríamos implicar máis, pero todo ten que ir en relación un pouco a categoría na que se xoga, a xente que se implica, as persoas que están en ela, os nenos que participan, etc., etc. E en base a todo eso, pois temos unha línea de axudas que nunca deixamos de darlle ao Matela. E este ano tamén van neste presupuesto, incluso máis altas que a do ano pasado. Bueno, pois non o sei. Accesos ao campo. Hombre, pois
hasta o mismo campo de fútbol estaba asfaltado esa carretera desde fai xa uns anos, e por si non fora suficiente, o ano pasado, que é unha carretera que pasa para arriba, pois asfaltámola para salir hacia outro lado, o sea que de un lado e do outro pasa a carretera xusto pegado a unha das cabeceiras do campo. Bueno, non sei se é que non van por ali, se queren tergiversar as cousas, ou se veñen a dicilas aquí para que algo queda, difama, como decía algún personaje de izquierda de fai moitos anos, difama que algo queda. Non sei se o fan con esa intención, pero nada que se pase por ali, se ve que por diante dese campo de fútbol pasa unha carretera asfaltada. Ese campo de fútbol se lle instalou auga que está separado un cachiño desde o propio núcleo, se levou ali a rede de auga para que puderan regar, se instalou o alumbrado público tamén para que se pudera xogar, entrenar, sobre todo de noite, que xogar é raro que xoguen os partidos de noite, e lógicamente se lle fai un mantenimiento do campo e do propio as instalacións que hai ali, que non son todas boas que a mí me gustaría, pero nin son todas boas que a mí me gustaría as que temos ali, nin son todas boas que a mí me gustaría as que temos nos campos de Útero de Rei, onde xoga unha sociedade deportiva que ten non sei cantos decenas ou centos de pequenos, nin seguramente calquera outra instalación deportiva está ao nivel que a mí me gustaría que estuvera, xa me gustaría, pero está ao nivel que un concello como o noso ten a capacidade para ter. Que o concello puido facer máis? Se non fóramos equitativos, pois seguramente, se foran ustedes seguramente farían máis, porque ideológicamente están moi cercanos, entonces sí que o farían. Xa o fixaron algunha vez desde a Diputación, dándolle subvencións máis grandes a ese equipo que a outro equipo con categorías superiores e con moita máis xente participando nel. Xa o fixaron, e iso además debe ser, se non me equivoco, desde a delegación do Bloque, pero xa o fixaron algún ano. Pero eu remato todo isto dicindolles algo moi sencillo, que quero que o sepan ustedes e que o sepan eles tamén, por eso digo claramente para que quede claro. Algún representante deles, que non sei ni sequera os que son na asociación, porque tampouco nunca me dixeron, pero tampouco é unha cousa que me preocupe, pero esa asociación o que primeiro que debería facer era intentar unha negociación co Concello se ten algunha cuestión que o Concello pode arreglar, e ao millor facendo un esforzo a veces que intentamos facelo cando, aunque vai incluso por encima do equitativo, para poder resolver un problema de unha asociación ou dunha parroquia ou dunha comunidade determinada, seña do tipo que seña, deportiva ou de outro orden, pois case sempre estamos abertos a que se poida falar con nós e a que se poida negociar calquer tipo de cuestión desas. O que pasa é que eu isto vexo como un tema ideológico, porque xa ven sendo así desde fai moito tempo, pero eu non o teño en conta, a mí me dá exactamente igual que seña ideológico ou non, porque eu teño a suerte de que conozco este Concello e a xente que funciona nel e as asociacións pois bastante ben. Por qué? Porque levo moito tempo dedicado a isto, e levo dedicado con intensidade de preocupación de axudarlles a todos. E sempre intento axudarlles a todos. Pero hai algúns que, bueno, se poden crear algunha aflicción, eu sigolles axudando igual. E o equipo de goberno do PP sigolles axudando igual. Que xa digo, noutros sitios non o fan, acabo de nombrarlles unha residencia de terceira edad feita e acabada, e que teñen o Concello castigado sin ela. O sea, que miren como se gastan a izquierda nesta provincia, xa non digo neste país, que neste país xa non digamos. E gastanlas así, E nosotros non, nosotros sabendo e conocendo a ideología, sabendo as zancadillas e os paus que poñen nas rodas, nosotros tratamos a todos dunha maneira, entendo que equitativa e racional. E usted dice que as instalacións son un desastre, as instalacións podían ser millores, claro, evidentemente. Todas as instalacións que temos podían ser millores, pero todo ten que ir acorde ás posibilidades que podemos facer e ás posibilidades de inversión que temos. E isto dicemos do PSOE, pois se fixaran algún convenio con nós, algún máis, ao mellor podíamos derivar algún diñeiro máis a cousas destas, e mellorar todavía máis as instalacións deportivas, porque temos varias instalacións que temos proxectos para elas e temos necesidade que melloren,
pero non temos os recursos suficientes. E xa digo, desde algunhas administracións se nos trata correctamente, tendo que o que merece un concello do noso tamaño, pero outros non, outros para nada. Claro, porque nosotros debemos ser o 8º ou 10º concello máis grande desta provincia. E hai concellos que a terceira parte da población que reciben cantidades da Diputación de Lugo moito máis importantes que a nós, porque teñen convenios todos os anos a dedo, sin máis, hasta a veces para gasto corriente. Entonces, oiga, señan un pouco comedidos, porque ustedes non queren que lles diga o que fan ustedes, pero que ou ustedes son independientes do seu partido, pois preséntense por independientes aquí, non se presenten polo BNG e o PSOE, se non queren oír o que fai o PSOE e o BNG nas administracións onde están. Porque eu volvo a insistir, aquí non lles podo falar nada. Non me podo lles falar que cando estuveron, se algo podo lles falar. E como me dan tantas voltas, pois sí que lles vou falar. Pois é verdade que estuveron na Xunta tamén en comparsa, como están en todas partes, porque non chegan a ganar prácticamente case ningún sitio. E sabe que fixaron? Pois fixaron unha carreteriña de 1 kilómetro, e máis vou non decir claramente. Unha carreteriña de 1 kilómetro desde a iglesia de Santa Mariña hasta a casa dunha concejala que estaba xusto á beira da carretera. Eso foi unha actuación da Xunta. Pero é que houve outra, que fixo un puente, sin carretera siquiera, porque non fixaron a carretera que tuvemos que fazer nós, para ir á casa de outro concejal do bloque, aí na zona de San Fiz. Esas foron as actuacións que fixo o PSOE e o bloque estando no goberno da Xunta, que estuveron 4 anos, Esas foron as actuacións que fixaron. Entón, se nós fixáramos así, desde logo, non creo que nos votara naide. Seguro que teríamos incluso menos votos que a ustedes, porque non somos capaces de targiversar tantas cousas. Entón, seguramente a xente nos votarían menos a nós aínda se non fixáramos máis do que fixaron ustedes cando gobernaban ou cando teñen a posibilidade de actuar, ou ternos as carreteras por parte da Diputación de Lugo feitas un desastre, con fochancas e que non se anda, ou con fochancas pola autovía e pola Nacional 6, que tampouco se anda. Ás veces non se anda, ahora están reforzando algo, por qué? Porque están chegando as eleccións. Pois, oiga, hai que facelo todo ano, nosotros non facemos carreteras só cando chegan as eleccións, todo ano estamos facendo carreteras, reparando carreteras e regenerando carreteras. E actuando todos os anos en todos os campos de fútbol, en todas as infraestructuras deportivas, facéndolle o mantenimiento. Nosotros facemos o mantenimiento do campo de fútbol de San Lorenzo, aparte de darlles unha subvención todos os anos, que ya damos todos os anos. Aparte de levarlles ali a rede de auga, que vai desde, non sei exactamente, pero desde 700 metros, que non é unha broma, levar a rede de auga ali para que tuveran regar, xa fai uns cuantos anos. Pero é que o mismo fixamos que a rede eléctrica para poderla ter ali. Claro, é que todo iso está feito por parte deste Concello, desta administración, para ese equipo de fútbol. Ahora, bueno, usted xa dixo que non era só culpa da administración local. Eu, oye, xa me gustaría que Matela e todas as parroquias que queiran teñan equipos de fútbol, ou teñan asociacións culturales, ou teñan escolas de música, ou teñan de todo. Nosotros apoyamos prácticamente a todo o mundo, en todas partes, sin mirar o color. Hai outros que realmente fan as mocións sin uns colores. Por lo tanto, nosotros non llevamos a apoyar esta moción. Vamos a votar. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra? E o resultado. E seguimos, non temos máis moción, me parece. Verdad, señor secretario? Ahora tenemos... paseo para aquí. Ahora me parece que son ruegos e preguntas, non? Si me leo os ruegos e as preguntas sin toda a literatura, porque senón nos vamos a eternizar aquí, que temos moitos, aunque o normal sería non contestarlas todas, pero prefiero, se podemos, e non nos alargamos demasiado no tempo, contestar. Porque tamén, perdón, un segundo, tampouco non me parece normal que se traiga unha cantidad importante, unha moción urgente, unha cantidad importante de ruegos e preguntas, pois non sei, se unha hora antes do pleno, ou 2 horas antes do pleno, ou o mismo día, desde logo. Non me parece normal, pero bueno, nosotros facemos o esfuerzo, e como somos moi antidemócratas, vamos a fazer o esfuerzo de contestarlles a pesar de todo eso. En outros sitios que se dicen moito máis demócratas, eso non o permite. Seguimos.
Non se ría, señor Vieito, que é igual que se ría que aquí non se ría. Esa é a realidade, esa é a realidade. Esa é a realidade dos demócratas que son os de izquierdas. Sabe, esa é a realidade. Non hai reglamento que valga. Hai democracia ou non democracia. O reglamento tamén non hai que aprobar por parte nosa. Non está no uso da palabra. Vale? Pide a palabra para un vostede. Pois non a ten agora. Agora, cando pasemos ao segundo, xa falamos. Porque no tema do que acabamos de falar, usted non pediu ninguna palabra. Eu creo que agora non hai ningún problema de hora. Creo que non hai ningún problema de hora. Vamos a seguir. Rogos. Vale. A ver, rogo do PSOE. O noso grupo quere trasladar ao Goberno Municipal a preocupación de moitos veciños e veciñas pola demora acumulada en dous proxectos que levan anos formando parte do debate público municipal e que a día de hoxe continúan sen unha solución definitiva: a urbanización a Palloza e a posta en funcionamento do centro de día. No caso da urbanización a Palloza, estamos ante unha actuación que leva aparecendo reiteradamente nos orzamentos municipais desde hai décadas, sen que os problemas existentes cheguen a resolverse de maneira efectiva. A vecinanza afectada leva demasiado tempo agardando por unha resposta definitiva e por unha actuación que permita rematar unha situación que non debería prolongarse indefinidamente. Pola súa banda, o centro de día constitúe un exemplo especialmente preocupante. Tras case 8 anos, desde o inicio do proxecto, os veciños e veciñas do noso concello seguen sen poder facer uso dun servicio moi necesario para as persoas maiores e para as súas familias. Ano tras ano anuncianse novas avances e partidas, pero a realidade é que o centro continúa sen abrir as súas portas á cidadanía. Polos postos, rogamos ao Goberno Municipal que presente ante este pleno un calendario realista, detallado e público para a resolución definitiva da situación da urbanización a Palloza. Informe con total transparencia dos trámites, actuacións e prazos pendentes para a apertura do centro de día. Asuma o compromiso político de impulsar ambas actuacións como prioridades da presente legislatura. Compareza periódicamente a este pleno para dar conta dos avances producidos, permitindo así que a corporación e a veciñanza coñezan o estado real destes proxectos. Rogamos ao Goberno Municipal que faga todo o que este nas súas mans para que tanto a urbanización a Palloza como o centro de día deixen de ser proxectos permanentemente pendentes e se converzan en realidades ao servizo da veciñanza antes de rematar a presente legislatura. Bien, pois eu creo que estas preguntas todas elas... É rogo, este rogo, sí. Que non ten que ter contestación, que podíamos simplemente darnos por enterados, pero sí que lles quero dicir algo. Que tanto a urbanización a Palloza como o centro de día, no debate de presupuestos quedou claro a cronología do que vamos facer e de como vamos facer. Entonces, creo que non só nos damos por enterados, sino que lle podemos unha resposta a este rogo que, insisto, non era necesario facer. Vale, pregunta do PSOE. Dado que o único ximnasio privado existente no noso concello de Tenis La Roca SL semella que vai ser adquirido por unha empresa allea ao municipio e ante a preocupación manifestada por numerosos usuarios respecto á continuidade dos seus abonos e das condicións do servizo, preguntamos ao Goberno Municipal: ten mantido o Concello algún contacto cos novos propietarios para coñecer os seus plans respecto á continuidade da actividade e ao mantenimento dos abonados actuais? Considera o Goberno Municipal que a posible perda deste servizo suporía un prexuízo para a veciñanza, especialmente para aquelas persoas que practican actividade física de maneira habitual no municipio? Está disposto o Concello a realizar xestións ante os novos propietarios para trasladar esa preocupación dos usuarios e defender a continuidade dun servizo que na práctica é o único destas características existente no noso Concello? Que alternativas prevé o Goberno Municipal para garantir que veciños e veciñas non se vexan obrigados a desplazarse a outros concellos para acceder a este tipo de instalacións deportivas? Vai limitarse o Goberno Municipal a observar esta situación ou pensa actuar para defender os intereses dos veciños e veciñas afectados por a decisión empresarial? Pois, con respecto a... Realmente aquí fai 1, 2, 3, 4, 5 preguntas. Nunca. Ten mantido o Concello algún contacto con novos propietarios? Lógicamente os concellos non conocemos quen son os propietarios de ninguna propiedade hasta que eles non o manifestan. Non teñen que preguntarle, nosotros temos información periodística, e eu sí que en algunha ocasión tuve alguna coincidencia, alguna conversación con algún dos que se fala que poden ser propietarios, pero bueno, eu tampouco non teño ninguna constancia de quenes son, nin se vai materializar, nin siquiera se está materializando. Nosotros non somos tan intervencionistas como para
exigirle aos propietarios de algo, señor un centro deportivo, señor o que seña, bueno, primeiro porque non o permite a lei. Xa sei que algo lles gustaría que todo se tramita a través das administracións e as administracións o controlen e o dirijan todo. Este non é o noso caso, pero non o permite a lei tampouco. Considera o Goberno Municipal que a posible perda deste servicio suporía un perxuízo para a veciñanza, especialmente para aquelas persoas que practican actividades. Evidentemente, toda perda de servicio nos parece un perjuicio e evidentemente non nos gustaría que non se perda ningún servicio. Nos gustaría que cada día teñamos máis e mellores servicios. A pesar de todo isto, tamén quero decir unha cousa nesta consideración, que cando se foi a abrir ese centro, houve alguén por parte da oposición que fixo unha denuncia e fixo que se retrasara casi un mes en abrirse. O sea que esas cousas tamén teñen que quedar sempre moi claras. Que iso é o que demostra quen está a favor de que se fagan cousas e se creen servicios e quen está simplemente a enredar cando ve que a ver se hai algunha posibilidade de enredar e a ver se poñen ao seu favor algúns veciños que poden quedarse nun momento determinado sin servicio por culpa de unha empresa que toma decisións que é a que ten a capacidade de tomalas. Pero despois, cando hai que axudar a unha empresa a instalarse ou a montar a súa actividade, pois máis ben poñemos pegas, buscamos a ver se podemos enredar. Este é un caso. Este centro, por unha denuncia de alguén da oposición, no momento de apertura retrasouse como un mes en abril. Está disposto o Concello a realizar xestións ante os novos propietarios para trasladarlles a preocupación dos usuarios de defender a continuidade dun servicio que na práctica é o único destas características existentes no noso Concello. Evidentemente, nosotros sempre estamos dispostos, e sempre fixemos e sempre facemos, de falar con toda a empresa que esteña no noso Concello e preste servicios, e non só outros poidamos apoiar a empresa e apoiar os usuarios. A nosa tesis e a nosa perspectiva sempre é apoiar a empresa para que funcione, como viñamos facendo hasta agora, con cursos e con cuestións feitas ali, e apoiar, evidentemente, para darlle o mellor servicio posible aos nosos veciños. Porque estamos e non temos outro objetivo máis que ese. É unha resposta obvia. Que alternativas prevén que o Goberno Municipal para garantir que os veciños e veciñas non se vexan obrigados a desplazarse a outros concellos para acceder a este tipo de instalacións? Pois, evidentemente, eso dependerá da empresa. Nosotros non podemos obrigar a empresa a que se manteña, que siga, e non podemos obrigar a nada. O que cousa que negociaremos, evidentemente, como facemos con calquera empresa, que nos poida prestar algún tipo de servicio, para que o servicio non o preste primeiro unha empresa do municipio e despois calquera outra, non? Pero se é posible unha do municipio, porque genera postos de traballo, crea postos de traballo, e presta o servicio nunha maneira máis cercana. E quinta, vai limitarse o Goberno Municipal a observar esta situación ou pensa actuar para defender os intereses dos veciños e veciñas afectadas por esta decisión? Esta pregunta queda contestada con todo o que dixen nas anteriores. Un rogo do BNG. Faltame algo, sí, do BNG, verdad? Non, estás. É constante nos informes de intervención a mención que esta administración local realiza un moi notável desembolso anual sen convocatoria e sen normas que o apoie, asignacións caprichosas e discrecionais por parte desta alcaldía que xeran inseguridade e incerteza nas asociacións de veciñas e veciños e comisións de festas. Prácticamente todos os concellos da nosa contorna teñen convocatorias formais de axudas de entidades veciñais para a realización de festas, eventos ou actividades culturais, pero en Outeiro non existe tal regulamentación. Existiu paradóxicamente para solicitar actuacións musicais, únicamente porque se convocaba en colaboración de outras entidades locais. En Outeiro só existen unhas bases reguladoras de concesión de subvencións xenéricas que non aplican aos casos que mencionamos. Creemos necesario colocar certeza neste eido. O Concello debe colaborar coas comisións, asociacións e entidades veciñais, por suposto e descontado, pero facelo dun xeito ordenado, respetuoso co orzamento municipal e con garantías de ter as mesmas normas para todas e todos. Por isto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei presenta o seguinte rogo: instar ao Concello de Outeiro de Rei a que se cree unha normativa única
para a concesión de colaboracións económicas a comisións de festas, asociacións e entidades veciñais e que se faga pública no espazo web municipal. Bueno, eu creo que este rol simplemente como a todos podíamos nos dar por coitado e nada máis, pero non me parece tan obvio que dicen aquí que realmente ten pouca eu diría que non ten ninguna base, porque se vamos á base do presupuesto que acabamos de aprobar hoxe, se vamos ao presupuesto que acabamos de aprobar hoxe, e decimos na base 29 subvencións de concesións directas, o sea, xa non é que teña o reglamento, é que venga este presupuesto a este pleno para que se aprobe por todos os concejales, por todo o pleno, as cantidades a cada unha das asociacións. Pois hai un coto de caza, outro coto de caza, con unhas cantidades determinadas, outro coto de caza, porque hai 3, outro coto de caza, porque hai outro máis, subvención de festas patronales determinada a cantidad a cada parroquia, a todas sin exclusión, e a capitalidade do municipio tamén con outra cantidad un pouco superior, pero detallada, con cantidades para cada parroquia, festas patronais do Outeiro de Rei, que é o que dicía antes, con unha cantidad un pouco superior, outra asociación, neste caso de ganaderos, tamén con unha cantidad determinada, que é a única asociación que hai, o IES de Río Miño, que é un instituto que van, non é daqui siquiera, pero van nenos de Outeiro de Rei, e por iso tamén lle mostramos un pequeno apoio tamén con unha cantidad determinada. Unha prueba deportiva importante que se desarrolla aquí, que se leva desarrollando xa varios anos tamén con unha cantidad determinada. A unha sociedade deportiva, que neste caso é Matela, con unha cantidad determinada, sociedade deportiva, que neste caso do Outeiro de Rei tamén con unhas cantidades determinadas. A asociación musical é unha escola de música que ademais pertenece a varios concellos tamén con unha cantidade determinada. A unha empresa de promoción, eu diría de promoción turística como é a Bifauna, con unha cantidad determinada. As asociacións de mulleres rurales tamén con unha cantidade determinada. A Asociación contra o Cáncer unha cantidad determinada, as romaxes como a de Pena de Rodas tamén unha cantidad determinada, a outras iniciativas novas que se poñen en marcha que eu creo que poden ser dun atractivo turístico tamén importante, unha cantidad determinada. Estableces unha partida de 15.000 euros para o otorgamento de subvención nominativa de otorgamento directo no previsto no presente anexo. O seu otorgamento terá carácter excepcional, deberá acordarse na Xunta de Goberno local e únicamente procederá en supostos de imposible previsión nas datas de elaboración do orzamento e sempre que se acrediten debidamente razóns de interés público, social, económico e comunitario ou outras debidamente justificadas que dificulten a súa convocatoria pública ou o otorgamento destas achegas, deberá publicarse no tabuleiro de anuncios. Bueno, hasta agora leín 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, e máis a cantidad de 27 parroquias. Eso xa está determinado e aprobado no presupuesto. Agora, pois unha cantidad de 15.000 euros para que reparta a Xunta de Goberno ao largo de todo o ano, pois me parece lógico, porque haberá cousas que non están previstas e que, pois, por parte de calquera, pois, debemos de dispoñer de alguna cantidad para poder facer. Unha partida de 5.000 euros, o sea, moi pequena tamén, para o otorgamento de subvencións nominativas de otorgamento directo previstas no presente anexo destinadas a deportistas individuais empadronados no Concello que acrediten a publicidade do patrocinio do Concello. O sea, algún deportista que teñamos no Concello que practica actividades deportivas e que necesitan apoio, pois evidentemente que unhas veces participan, outras veces non participan, unhas veces nunha actividade, outras veces noutra, pois lógicamente nosotros tamén intentamos apoialos. E insisto, xa son cantidades sumamente pequenas.
Outra partida tamén bastante reducida, que leva unha cantidad, eu diría que pequena, de 20.000 euros, e sobre todo os coitados a ustedes, o que falan do patrimonio, en concepto de subvencións a distribuir pola Xunta de Goberno Local para a reparación de igrexas parroquiais e bens patrimoniais e culturais, que as iglesias tamén son bens patrimoniais e culturales. Estableces unha partida de 10.000 euros, que, bueno, isto xa non creo que nadie o poida poñer en duda, para a concesión de achegas e a emergencia social, que se concederá un previo informe favorable do traballador social. Eu creo que despois de lerlles todo isto, de ver que lerllelo, que eu creo que non faría falta lerllelo, porque realmente supoño que ustedes leerían o presupuesto, non o sei, a mellor se dedicaron simplemente a divagar e non o leron, pode ser, porque se o leron despois da cantidad de subvencións nominativas que levamos, e además ya hai que añadir todas as parroquias, que son 27 máis, pois debémonos ir casi a 40 ou 50 subvencións aprobadas polo pleno, non aprobado un reglamento para dalas. É unhas cantidades moi pequenas, pero non sei que estou facendo con... xa sei. Lógicamente, ao largo do ano, pois quedan cuestións que a Xunta de Goberno pois debe atender esas situacións de posible emergencia, de posibles cuestións que un deportista pois non se lle ocorriu correr no rally o ano pasado, este ano quere correr ou quere participar en unha actividade pois, de calquer tipo, que temos deportistas que participaron en actividades incluso a nivel nacional e que lógicamente debemos darlles unha axuda e ao mellor no momento do presupuesto pois non está conocido. Por lo tanto, me parece que está máis que justificado. Isto que lles acabo de decir, e ademais me parece moi justificado explicárdelo, porque este rogo que fan aquí ustedes parece que nos veñen a decir que todo o que facémoslo sin que se conozca, pois é que non se pode conocer máis, que plasmalo no presupuesto, aprobalo nun pleno como este, e ademais transmitirlo en directo en streaming e despois quedar colgado. É que máis non se pode facer. Se ustedes non a mellor non se preocuparon de mirar o presupuesto en profundidade, bueno, pois pode ser. Entonces, pois bueno, este ruego que, insisto, podía ser simplemente escoitado, pois creo que queda suficientemente aclarado para que, bueno, sobre todo para que todos os veciños conozcan o que ustedes propoñen e a pouca rigorosidade que teñen cando fan as propostas e cando fan os ruegos e as preguntas. Seguimos. Rogo para negar esta intervención en bens patrimoniais incluídos na lista vermella de patrimonio. Pasado 26 de maio, a Torre de Sobrada de Aguiar pasaba a integrar a lista vermella de patrimonio de Hispania Nostra. Este grupo municipal xa perde a conta das ocasións nos que temos traído iniciativas a este pleno para a protección do patrimonio, fixémolo tanto con carácter xeral como con relación a bens específicos, como a Pontella da Insua do Mayordomo, que tamén acabou na lista vermella e sobre a que este Concello tampouco realizou ninguna intervención ni parece ter plan para facela. É responsabilidade deste Concello realizar as accións necesarias para a conservación ou, canto menos, iniciar contactos diante doutras administracións e instancias para que reparacións postas en valor poidesen realizarse. Vías como, por exemplo, as liñas subvencionais que existen a nivel de Deputación ou Estado poderían empregarse de haber vontade política local para facelo. Pero compre lembrar tamén que dende novembro de 25 este Concello ten competencias abandonadas pola Xunta de Galicia para apoiar o mantenimento do patrimonio cultural. Competencias novas non dotadas de orzamento nin suxeitas á avaliación de sobrecarga de traballo do persoal da administración local, o cal non impediu que o señor alcalde saíse en prensa gabando esta norma e agradecendo a competencia. Exerza, entón, poñendo en marcha as accións necesarias para a conservación, reparación e posta en valor tanto da Torre de Sobrada como dos restantes elementos patrimoniais do Concello, con prioridade naqueles que forman parte da lista vermella de patrimonio de Hispania Nostra, a Torre de Taboi, a propia Torre de Sobrada e a Pontella da Insua do Mayordomo. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG
Facemos ante o pleno o seguinte rogo: instar ao Concello de Outeiro de Rei a afrontar por vía directa ou mediante o diálogo interinstitucional que fora oportuno as reparacións necesarias na Torre de Sobrada e nos restantes bens do noso Concello que fan parte da lista vermella de Patrimonio de España Mostra. Temos escoitado este rogo, pero tamén vou fazer unhas puntualizacións. Primeiro, a puntualización que lles fago é que non son estes os únicos sitios onde me gustaría intervenir. Ojalá tuveramos dinheiro e a posibilidade de facelo. Ojalá veña a Diputación de Lugo e nos ofrezca un convenio destes que suele ofrecer por aí así de 300 ou 400.000 euros e os dediquemos a fazer algunhas recuperacións patrimoniales. Nosotros já ven que poñemos unhas cantidades pequenas porque o orzamento non dá para máis. Está no presupuesto, non? Cando me critican ustedes por aceptar as novas competencias da Xunta, primeiro, que cando nos dan competencias dan-nos control. Segundo, que unha administración que se prece, que é unha persona que a dirija, o menos que debe facer é negarse a que lle den competencias, porque eso só demostra ineptitud, nada máis, por parte desa administración e por parte da persona que as denega, porque evidentemente está claro que o máis fácil na vida é oye, este problema que temos aquí que o resolvan outros. Non, nosotros estamos dispostos a resolverlo, temos a capacidade para facelo. Mal ben, todo ese tema se refere a informes, que poden ser patrimoniales particulares ou poden ser... E entón, a mí me parece moi ben que esteñan nos concellos. E nós temos capacidade para facelo, temos personal para facelo, e ademais nos gusta participar en todas as cousas que poden afectar aos nosos veciños. E as competencias... Eu xa non teño dito moitas veces, ojalá tuveramos máis competencias, dotadas evidentemente con recursos, porque seguramente hai cousas que faríamos de maneiras distintas, hai que fan outras administracións, e ademais hai algo que é moi importante. Nosotros, a administración municipal, somos tan importante como a calquera das outras administracións, entón temos a posibilidade de determinar e de saber que é o que queren os nosos veciños ou non. E desde logo temos moita máis posibilidade que calquera outra administración que está moito máis lexos deles. Moitas veces se dice con moita frecuencia, se nos enche a boca moito de decir a xente que se dedica a política, sobre todo nas altas instancias da política, a administración cercana aos ciudadanos. Pois non hai administración máis cercana aos ciudadanos que a dos concellos. Pois moi sencillo, dámonos competencias e dámonos recursos. Evidentemente aquí só nos deron competencias. Bueno, creemos que recursos non vamos a ter que gastar moito, porque nos parece que eso é relativamente fácil de resolver con recursos que nós temos, que a capacidade humana que nós temos. E para min, máis ben, é un orgullo que nos den competencias e que nós os podamos gestionar, porque sempre estaremos máis cerca dos nosos veciños, sempre estaremos máis cerca do problema e sempre veremos con máis claridade o problema que ten un veciño en patrimonio ou no que seña, porque estamos máis cerca deles e porque estamos todos os días vendo o que pasa e eles podemos falar con nós para iso. Por lo tanto, volvo a dicir, aunque é un rogo que simplemente podíamos dalo por escoitado, tamén o queremos aclarar e queremos aclarar a nosa postura, porque nós, aunque somos moi antidemócratas, como dice o señor do BNG, pois realmente, ao final, falamos moi claro, deixámoslle sempre moi claro á xente que é o que nos gusta facer e que é o que facemos. Segundo rogo, outro rogo. Rogo do BNG instando a dotación de puntos violeta nas festas con apoio municipal. Gracias, que non temos reglamento, senón moito iba a quedar fora hoxe. É recoñecido e probado que os espazos públicos non son neutros e as violencias poden experimentarse neles de diferentes maneiras, desde xeito a percepción de inseguridade ás mulleres e o colectivo LGTBIQ+, en espazos públicos é notável e limita o seu dereito a participar en estes espazos en condicións de igualdade, confianza e seguridade. É deber dos poderes públicos crear mecanismos de prevención e reacción contra invasións do espazo corporal, insinuacións, ameazas, propostas sexuais, comentarios verbais ou xestuais ou toma de imaxes non autorizado. Un punto violeta é un instrumento necesario e efectivo para implicar a toda a sociedade na loita contra a violencia machista. Trátase dun espazo dentro dun evento ou recinto de ocio nocturno ou diurno de asesoramento e actuación coa finalidade de sensibilizar a cidadanía, prever e actuar diante de agresións a mulleres e persoas do colectivo no espazo público. O punto é referencia para vítimas e testemunhos, contribuindo á construcción de espazos seguros. Amase os protocolos que se asisten en ámbitos estatal nesta materia, preto do Pacto do Estado contra a violencia de xénero, a propia Xunta ten práctica consolidada de fomentar os puntos violeta e puntos arco da ave
Abella en festivais e eventos autonómicos. Bueno, por todo isto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei presenta ante o Pleno o seguinte rogo: instar ao Concello de Outeiro de Rei a colocar puntos violeta e ou puntos arco da abella nas festas e eventos que conten con apoio municipal, ben directamente ou vía colaboración coa Consellería de Política Social. Instar ao Concello de Outeiro de Rei a promover no ámbito das súas competencias a creación de novos puntos violeta no Concello, por exemplo, máis non só nas oficinas de farmacia existentes, dándolles o apoio que for preciso. Bueno, queda escoitado tamén, parece un tema importante, pero sinceramente, entre que non conocemos que haxa problemas en ese aspecto, e segundo que o que nos piden que cando participamos, colaboramos en festas ou en eventos, realmente, como lles acabo de decir antes, polo apoio que lle damos, que é participar de alguma maneira, ou sea, participar sempre, pois serían moitísimos, e seguramente sería difícil de poder levar adiante eso. A posibilidade de poñer algún punto violeta dentro do Concello, pois son cousas que, aunque non, en principio non temos noticias de que haxa grandes preocupacións nese tema, pois son cousas que bueno, que nos iremos tendo en conta e ao largo do tempo pois iremos vendo que cousas podemos fazer en colaboración coa Xunta neste tipo de asuntos. Me parece que pasamos ás preguntas, non? Sí, preguntas do BNG relativa ao Centro de Información a Muller de Outeiro de Rei. No pleno de decembro de 2023, a iniciativa do noso grupo municipal aprobouse por unanimidade a creación dun CIN en Outeiro de Rei, porén 2 anos e medio despois, Outeiro é dos poucos concellos en todo o país que non ten CIN, nin convenio con ningún CIN extremeiro. Desde este grupo preguntamos a múltiples ocasións sobre este particular. O señor alcalde comprometerán en 2023 a posta en marcha en 1 ou 2 anos, e máis de 2 anos e medio aquí estamos. Cando preguntamos por este asunto en xuño de 2025, o alcalde dicía sobre o CIN que estamos esperando a ter un local, nun plazo non moi largo teñamos libre. Máis dun ano despois, nin CIN nin local. Preguntamos en setembro e decembro de 2025 coa mesma sorte, evasivas por parte da alcaldía, dicíndonos en decembro que se estaba agardando a que a Xunta librase de actividade algún local para poder dedicar ao CIN. Se o local ao que se refería entón o señor alcalde do PAC, a este grupo resulta sumamente preocupante dado que as obras do novo centro de saúde, no que se situará o novo PAC, non están sequera licitadas, abocando isto na liña do que di o señor alcalde a varios anos por diante sen termos CIN, malla as súas promesas a necesidade de un recurso desas características. E por todo isto, dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego facemos as seguintes preguntas. Realmente se fixo algunha busca de local para o CIN entre decembro de 2023 e a data presente? Onde e como se fixo esa busca? Que local se espera que quede libre? É o local do PAC de Outeiro de Rei? En caso de resposta afirmativa anterior, dado o notável atraso que a liberación do local do PAC suporía na posta en marcha dun CIN, barállanse alternativas para situar o CIN de Outeiro de Rei? Fíxose algún tipo de busca de subvención, convenio, acordo ou xunta para a creación do CIN? Sendo que xa se sobrepasaron os 2 anos para ter o CIN en marcha que prometera en pleno o señor alcalde, que prazos concretos manexa o goberno municipal para termos por fin CIN a Outeiro de Rei? Cal é o motivo para que o Concello de Outeiro de Rei, na mentes non se deta un CIN, non teña finalizado acordo ou convenio con ningún CIN de ningún concello extremeiro? Bueno, pois as primeiras preguntas, as primeiras xa as contestan ustedes, porque lle lo dixen eu xa fai tempo, non? Onde esperamos que se poida fazer un CIN con facilidade, máis, en grandes inversións, e no edificio do PAC, que esperamos que nun plazo razonable, máis rápido do que a mí me gustaría, porque cando se decidiu por parte da Xunta fazer unha ampliación no centro médico e xuntar o PAC co centro médico, o cual me parece moi ben, se nos dixo ao Concello que necesitábamos ampliar os terrenos, pois eu creo que nosotros tardamos uns meses, pero poucos meses. Estou falando de xa fai algo de tempo, non? Pero despois a propia dinámica da regularización da finca, que as outras fincas compradas no anterior, pois generou unha serie de problemáticas co registro, e que eu creo que a estas alturas está resolto, e que en canto esteña resolto espero que a Xunta se poña a facer ese proxecto e esa obra.
e tan pronto esteña feito, pois que o poidamos tomar a decisión de poñer en marcha o CIN. De todas formas, evidentemente, deberían de saber, e se non lo sabe, eu digo eu, que hai un CIN móvil da Xunta que se desplaza polos distintos concellos que non teñen CIN. Creo que debemos estar na última pregunta. Nos quedan... Sí, preguntas relativas a conmemoración de orgullo LGTBI QA+. Durante todo o mes de xuño son celebradas por todo o mundo actividades con relación ao orgullo, culminando estas celebracións no día 28 coa conmemoración do aniversario dos coñecidos como disturbios ou revoltas de Stonewall acontecidas en 1969 na cidade de Nova York. Moito que dar por progresar social, legislativa e políticamente no recoñecemento dos dereitos do colectivo e tamén na súa visibilización e posibilidades de participación plena na sociedade. Tamén na Galiza, e tamén e sobre todo neste concello, que non só ignora por completo o mes de orgullo, senón que haga ser robo omisión pola nosa parte ninguna actividade ou proposta ten para o 28 de xuño en conmemoración desta data tan senlleira. Conmemoración, todo se xa dito de paso, que se realiza por maior ou menor acerto a Xunta de Galicia e tamén outros moitos concellos gobernados polo Partido Popular. Se lle sona esta introducción é porque a mesma que recollamos nunha pregunta en xuño de 2025. Naquela altura, as nosas preguntas, o alcalde non foi quen de contestar que temos unha mesa contra a violencia de xénero, só foi quen de contestar que temos unha mesa contra a violencia de xénero en Gadía, con iso estamos cumplindo. Non só mezcla este concello churras con merinas, falando de violencia de xénero e colectivo, como se fosen a mesma cousa, senón que se incumpre de novo o entorno normativo galego, en concreto a Lei de 2014 galega LGTBI, que obriga aos concellos, entre outras medidas, a se dotaren dun servizo de asesoramento cara ao colectivo e a establecer programas de información dirixidos ás familias ao xeito de divulgar as distintas realidades afectivo-sexuais e de xénero e os diferentes modelos familiares e de combater a discriminación por razón de orientación sexual e de identidade de xénero no medio familiar. Por todo iso, dado que dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei facemos ante o Pleno a seguinte pregunta: por que o Concello de Outeiro de Rei non preveu este ano ninguna actividade no mes de orgullo nin para o día 28 de xuño? Que acción realizará ao longo de 2026 o Goberno local para a visibilización do colectivo LGTBIQA+, e ou para garantir un concello libre de violencia e discriminación cara ás persoas por mor da súa orientación ou identidades sexuais? Bueno, estas preguntas contestaría a segunda dicindo que eu considero, e creo, estou máis ou menos convencido porque polo que conozco a sociedade de Outeiro de Rei, que eu creo que non hai ninguna discriminación neste tema, desde logo pola administración, por suposto que non, e por parte de outra xente, pois que eu conozca tampouco, é porque non fixamos ninguna actividade, porque hai moitos días importantes no ano que non facemos ninguna actividade dedicados a todo tipo de cuestións, non? E, bueno, pues en este caso, pues, tampouco a fixamos, porque sencillamente non se programou ninguna actividade nesa dirección e para outros anos, pues, iremoslo vendo, pero, bueno, sobre todo o que máis me interesa é a segunda, que eu creo que non hai ningún problema de discriminación, ni lo pode ver, e, desde logo, por parte da administración municipal, absolutamente seguro de que non. Non sei se hai unha cuestión máis. Falta un robo. Ya, pois, non é un robo. É para ter un censo de fontes e puntos de auga. Un censo de? Se non O tempo veo este, así que igual. Léanos o enunciado do robo, o que non robo. Unha das riquezas do noso concello é que o fan singular con relación a moitos outros é o patrimonio da auga. Non só fai parte esencial do escudo heráldico do municipio, senón que foi unha canle de comunicación e de transporte, foi unha fonte de riqueza de explotación, é un lugar de ocio e tamén é un lugar de lendas e contos populares. Os ríos de Outeiro foron e son un valor patrimonial e cultural, pero tamén o son as fontes, os lavadoiros que ainda quedan no Outeiro, algunha delas ainda viva, con xente que vai ali a auga, outras
ocultas baixo anos de inactividade ou falta de visitantes, e algunhas, por desgracia, que se ven destruídas ou severamente danadas polo paso do tempo, polo desleixo municipal ou polo paso neglixente de algunha maquinaria pesada. Estamos a tempo aínda de poder identificar os puntos de agua do noso concello antes de ver como algún deles se vai perdendo, malográndose unha parte importante da nosa historia. Con todo isto, dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego do Outeiro do Rei, facemos ante o pleno seguinte rogo: instar o Concello do Outeiro do Rei a realizar un censo e diagnose das fontes, lavadoiros e puntos de agua comunitarios do noso concello que permitan no futuro abordar eventuais actuacións de posta en valor e eventual reparación. Bueno, isto era un rogo, non? Evidentemente, podíamos darlo por escoitado, pero como viñamos facendo case sempre, pois queremos fazer algún comentario para que quede claro cal é a nosa postura e a nosa intención con respecto a calquera tipo de iniciativa que poida traer a oposición. Bueno, facendo constancia que debería ir antes das preguntas, pero bueno, tampouco eso non importa moito, e como nosotros o que nos importa máis que nada é o funcionamiento, a veces non ser tan estrictos nin tan compartimentados, que eso realmente aos nosos veciños non lles importa. Nosotros quero decir que nosotros en máis de unha ocasión, de varias, en varios casos, pues actuamos na mellora de fontes, na mellora de lavadoiros, na mellora de... E despois a conclusión é que pode haber outros. Evidentemente, eso facemos sempre de acordo cos veciños, cas parroquias, cas zonas onde poden situarse. Podría nombrar agora media docena deles en 5 minutos sin lerme ningún papel. E, pois, haberá outros que, ao mellor, non están nin sequera identificados. Evidentemente, todas esas cousas as vamos a tratar, e as tratamos sempre, un pouco tendo en conta as pretensións e as necesidades e o que consideran os veciños de cada zona, de cada parroquia, de cada barrio, de cada núcleo, que teñen interés en algunha cousa desas. Evidentemente, nosotros sempre temos moito interés en respostar ás demandas dos veciños. Sin embargo, as demandas da oposición, pois, nin temos nin deixamos de ter interés, simplemente as escoitamos, como podía escoitar este rogo e despois estudiálo. Pero a min gustame ser moi claro, e gustame que pase realmente o que digo moitas veces, que os nosos veciños sepan que somos previsibles, así somos, así nos ven e así nos tratan, e por iso eu contesto tamén a rogos, e por iso lle digo que neste aspecto se fixaron cousas, se podrán seguir facendo no futuro, e vai depender fundamentalmente non dos rogos ou das preguntas ou das mocións que o Bloque como un dos partidos da oposición nos traiga aquí, senón vai ser en función das demandas que vayamos tendo dos veciños e das prioridades que les consideren, porque as nosas prioridades deste equipo de goberno son as prioridades dos veciños do Outeiro de Rei, da maioría dos veciños do Outeiro de Rei. Fórono, sono e seguirano sendo. Entón, eu quero que eso quede claro para que desde aquí nos escoiten todos os veciños e todo o mundo sepa cal é a nosa forma de actuar e con respecto ás fontes e aos lavadoiros e todo eso igual. De paso, quero dicir que algunha fonte, algún lavadoiro no que actuamos algunha vez xa fai bastantes anos, xa moitos anos, pois evidentemente recordo un día nun sitio que evidentemente non vou decir onde, nin creo que ustedes señan capaces de detectalo polo que vou decir, e lles dixen, había unha serie de personas, fundamentalmente mulleres, que me pedían que se arreglara ese lavadoiro. E ademais estaba ben. O sea, era un sitio, bueno, que merecía a pena. O fixemos, o reparamos, e dixenlles, bueno, en plan de broma, en plan... Ahora espero que o utilicéis con frecuencia. Espero que, se arreglamos isto, pues que veñáis aquí, que o teñáis cuidado, que o uséis, que... Pois a verdade é que, claro, isto xa fai moito tempo, agora xa é todavía máis difícil, porque todo o mundo lava nunha lavadora, ou casi todo o mundo, non? Pero vos digo que realmente non se tomou moito en consideración por parte dos veciños, por cual pues, non tenían a necesidade, que me dicían, a pesar de non saberlo arreglado. Hai outras fontes que están perfectamente conservadas, algunhas que incluso collen auga delas, que nos axudamos a reparar e a conservar, e en algunhas se fixeron incluso inversións importantes, sempre en colaboración cos veciños. Eu nestes casos sempre lle pido aos veciños que eles tamén teñen que aportar unha parte de benseña económica, benseña de traballo, porque o que non costa nada vale pouco sempre,
e ademais son obras que, bueno, que son bonitas e que están ben para un núcleo determinado, pero que os seus veciños tamén teñen que fazer alguna aportación. E cando fan, nosotros estamos sempre dispostos a axudar, a colaborar e a acompañalos. Por lo tanto, creo que este ruego tamén queda o suficientemente aclarado, a pesar de haberlo presentado, xa non por presentar, si que o presentaría, non sei, pero non haber visto hasta ahora este último segundo de pleno. Ahora sí que non temos máis asuntos, por lo tanto, levantamos a sesión. Moitas gracias.